Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todos. Disculpen este pequeno retraso a hora de comezar esta sesión ordinaria do mes de maio do ano 2026. Dar a benvida a todos os que nos acompañan hoxe neste salón, tamén aos que nos escoitan desde a casa. Disculpar hoxe a presencia do señor Reiriz, que non nos poderá acompañar durante un tempo prudencial, e se lles parece, pois vamos a aprobar a acta do pleno ordinario do 27 de abril. Se alguén ten algo que engadir, ou damos aprobado por asentimento. Damos aprobado por asentimento. Gracias a todos os presentes. Temos o punto número 2, que se trata da corrección de deficiencias do proxecto do POS 2026 da nova pista polideportiva descuberta no Colexio de Olveira. Do mismo xeito temos tamén o punto número 3, que se trata pois de outra corrección de deficiencias dos proxectos do POS 26, neste caso no que ten que ver pois co Parque Infantil da Rúa Torreiro, en Corrubedo. Como ben saben, pois cando chega a hora de facer os proxectos do POS, pois aquí os servicios técnicos sempre traballan como máquinas para que todo chegue pois nas mellores condicións posibles, e dende logo que todos os proxectos do POS pois teñan a mellor das execucións posible, non? É habitual que a Diputación da Coruña pois nos requira en diferentes proxectos pois pequenas deficiencias que hai que ir solventando, moitas veces en obra, outras veces antes da obra, para poder aprobar definitivamente os proxectos. Neste caso, pois, nos requiren para estas dúas obras, para estes dous proxectos. Bueno, aí temos as correccións de erros que revisa a enxeñeira e que daremos traslado delas á Diputación da Coruña. Grupos que desexen intervir, dixen as dúas seguidas, porque como vai do mismo, se queredes, pois xa facemos así un pouco de xeito conxunto, vale? Señor Puerta, ten a palabra. Vale. Ben, como decía, é habitual que a Diputación solicite pequenos arranxos na documentación que se envía ou en aclaracións, pero o que sucede, polo que vamos a votar en contra, é que aquí se fai, bueno, a Diputación di en primeiro lugar en ambos os dous casos que hai que cambiar as tablas salariales que se aplicaban, pois se aplicaba un convenio que non era o actual, bueno, un convenio que se aprobou en diciembre de 2025, entonces podemos entender que non dera tempo a técnico que redactou a coñecer esta situación, pero, sin embargo, sí que a orde en man 304 do 2002 deixou de estar en vigor no 2022 e sigue aplicando, pero é que non se modifica no proxecto que se nos dá, firmado en abril de 2026, o 27 de 4 de 2026 por parte da enxeñera, sigue estando aquí a orde en man a que se fai referencia. Polo tanto, entendo que de novo a Diputación nos vai a mandar para atrás a documentación, e por eso mesmo vamos a votar en contra. O mesmo sucede co Parque Infantil da Rúa Torreiro, no que tamén, de novo, as tablas salariales que se aplican non son as correctas, se corrixen, pero no mesmo no estudio de refugallos se sigue facendo a referencia á orden do 2002, xa derrogada no 2022, pero que non se cambia de novo. Tamén solicitan un estudio xeotécnico, non se di nada, desde logo na documentación na que se nos facilita non sabemos se se fixo ou é que non fai falta, que é unha posibilidade, pero habería que informar deso. E respecto á accesibilidade, bueno, cumple a accesibilidade o proxecto, pero, bueno, como decíamos, xa cando se presentou non se vai a facer unha rampa hasta poder subir arriba ao mirador, polo tanto, hai moita xente que se vai a ver privada de poder acceder a estas vistas. Por tanto, vamos a votar en contra. Nada máis, moitas gracias. Quen máis? Señora Pouso, ten a palabra. Alcaldesa, moi boa tarde a todos e a todas. Ben, cheganos un requerimentos da Diputación Provincial, un exactamente a finais do mes de marzo, o 31 de marzo, e outro 6 de abril,
no que nos solicitaban a rectificación de 2 proxectos que habían sido incluídos para ese plan de obras e servicios do ano 2026. Estes proxectos aos que fai referencia, un é a nova pista polideportiva descoberta no Colexio de Olveira e a outra é a renovación do Parque Infantil da Rúa Torreiro. Eu quero lembrar e facer un pouco memoria de que en ese plan de obras e servicios, pois, a parte destas 2 obras, tamén se contemplaba a instalación de servicios no Camiño do Carballal, a instalación de rede de pluviales entre Outeiro e Viñanova, e pavimentación de varios camiños de Oleiros, como Meixe, Camiño de Lixó e outros, e logo nun complementario donde prevemos pavimentar e dotar de abastecemento en Pedriñas e Lomba, pavimentar e instalar rede de pluviais na Rúa Mosqueiros e reformar a Casa da Cultura de Carreira, así como tamén pavimentar servicios na Rúa Espiño. Como ben se decía aquí por parte da alcaldesa, todos sabemos como traballan os servicios técnicos e facía referencia ao señor Puerta a que, pois, a esa, digamos, requerimento que nos fai a Diputación de que eses cuadros de precios de man de obra, tanto de oficiais como de peóns especialistas ou de axudantes que non se adaptaban ao convenio da construción da provincia da Coruña que foi aprobado o 2 de decembro do ano 2025. Vostede é perfectamente coñecedor, aínda que non estaba, digamos que na área de urbanismo, na área de obras, é perfectamente coñecedor de que nos servicios técnicos hai moitos proxectos elaborados cunhas fechas moi anteriores. É dicir, o que normalmente se fai, aparte de que se podan ir facendo proxectos novos, é coller eses proxectos que xa temos elaborado moitas veces de fai tempo, porque son necesidades que veñen sendo reclamadas pola veciñanza de fai tempo atrás, e están feitos e hai cuestións que quedaron, digamos, sin actualizar. Daí esa diferencia deses cuadros que recollen os precios que non se adaptan a ese convenio da construcción e que nesta modificación si se actualiza. En canto da normativa, do cumprimento da normativa ambiental e tratamento de residuos, si ben é certo que temos en vigor esa lei do ano 22 de residuos, é a que estamos cumprindo, que pode haber un defecto, digamos, ou un error de transcripción, pero realmente a normativa que cumprimos e os técnicos, a normativa que exigen o cumprimento é a lei do ano 2022, que é a que está en vigor, porque a outra está derogada. E por outra parte, a referencia que fai vostede a esa obra que é a renovación do Parque Infantil da Rúa Torreiro, que lle preocupa a vostede ese estudio xeotécnico. Aí entendemos que non vai facer falta ningún estudio xeotécnico porque na actualidade hai un parque infantil. Outra cousa é que se vai a renovar ese parque, que se van a instalar novos aparatos de xogo e se vai a mellorar a accesibilidade. Dende logo, o que pode ter vostede, preocúpame de verdad que vostede vote en contra de un proxecto digamos, desta importancia, cando sabemos todos o intenso uso que teñen as áreas de parques infantiles, tanto polos nenos como que tamén confluyen aí os acompañantes e as persoas maiores, e dende logo que a accesibilidade vai a mellorar. En ningún momento, en ningún caso, vamos a vernos nunha situación peor da que hai. O parque está a día de hoxe, o parque vais a instalar elementos de xogo novos e o parque vais a mellorar en todo aquilo que sea posible e vanse facer esas melloras de accesibilidade. Por lo tanto, dende o Partido Barbanza Independiente vamos a apoiar a modificación e cumprir os requerimentos que nos envía a Diputación Provincial para que estes proxectos podan contar co visto bo dos servicios técnicos da Diputación Provincial e poder acometer a licitación das obras chegado o seu momento. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Nada, decir que o geotécnico efectivamente moitas veces pídenno, e o que hai é que ou facer o geotécnico ou xustificar que non fai falta o geotécnico. Neste caso non fai falta para ninguna das dúas obras e, polo tanto, pois así o considerou a enxeñeira municipal. Polo tanto, se non hai nada máis que engadir, vamos a pasar á votación do punto número 2, que é a corrección de deficiencias da pista descoberta de Olveira, e votos a favor. Unanimidade dos presentes, moitas gracias. Perdón, voto en contra? Vale, ahora sí.
Pois entón temos 19... Xa me liei, non mirei. Unha abstención. Abstencións? Vale, gracias, señor Furones. Empezamos a tarde revolta. Pois ben, 18 votos a favor, unha abstención e un voto en contra. Punto número 3. A ver se orando máis fina. Corrección de deficiencias do proxecto do POS para o Parque Infantil da Rúa Torreiro. Votos a favor. 18, gracias. Votos en contra. Un voto en contra. Abstencións. Unha abstención, gracias. Pois ben, vamos a pasar agora ao punto 4, que é a corrección de erros do acordo adoptado polo Pleno da Corporación de Rectificación do Inventario Municipal a 31 de 12 de 2023. Como ben saben, pois temos ese documento vivo que é o Inventario Municipal. Traíamos o mes pasado pois unha serie de parcelas, de bens inmobles, tanto para dar de alta como para dar de baixa. Nese documento, coa mesma decíamos que este era un documento vivo que pois temos a costume de traelo aquí a debate unha vez ao ano, pero que pois tamén nos parece moi transparente e moi lícito traelo de cando en vez e sempre que faga falta. Neste caso, traemos esta rectificación que se fixo pois rectificación do inventario a 31 de 12 de 2023, foi un acordo plenario do ano 2024, no que consideramos que para que se poida dar de alta pois no rexistro o que é esta superficie, hai que rectificar os metros para que coincidan pois tanto o inventario como a ficha catastral, e polo tanto esta é unha parcela municipal, unha parcela que está ubicada no polígono de Xarás, como digo, pois co fin de que os termos sexan plenamente coincidentes co catastro e solicitar a súa inscripción no rexistro da propiedade, hai que rectificar pois esa superficie de 2.074 metros cuadrados recollida no inventario a unha superficie de 2.110 metros cuadrados, que é o que indica o catastro. Polo tanto, grupos que desexen intervir nesta rectificación, pois pasamos á votación. Votos a favor desta rectificación do inventario municipal. Agora sí, unanimidade dos presentes, moitas gracias. E pasamos ao punto número 5, que é pois algo parecido, hoxe falamos da inmatriculación no rexistro da propiedade da parcela municipal que está na zona de San Roque, unha parcela na que se falou pois nos últimos tempos, posto que foi pois a parcela non elexida para ubicar esa nova residencia pública de maiores que se vai a facer no municipio, para o cal pois se lle pideu aos servicios técnicos deste concello que procederan a comprobar pois se cumplía con todos os requisitos de estar de alta no inventario público, de estar recollida no catastro. En fin, que cando se vayan a facer as cousas, pois que este toda a documentación en orden como é o seu, non? Polo tanto, aquí é onde se detecta que hai unha discrepancia de metros no que é pois o que consta no inventario do que consta no catastro. É unha parcela que nunca foi registrada e, polo tanto, pois ao ser a primeira vez, por iso lle chamamos inmatriculación. E debido á lei hipotecaria que antes permitía un 10% de desfase nos metros entre a ficha do catastro e o inventario municipal, agora existe unha tolerancia cero, é dicir, que teñen que ser os mesmos metros en ambos documentos, pois os servicios técnicos deste concello, pois a verdad que fixeron un traballo moi costoso, un traballo arduo de estar moitísimas tardes pois medindo esa parcela, porque ten pois é unha parcela moi grande, ten moitos metros, e polo tanto, hoxe traemos aquí pois esa rectificación tamén nos metros que se recollen na parcela para poder levala a cambiar, en primeiro lugar, por este órgano competente que é o Pleno, esos metros no inventario, que é o que debemos facer como concello, e modificar así o título de propiedade, e a partir de aí pois temos que mandala ao catastro para que actualicen os metros, e despois pois xa o rexistro da propiedade poida facer esa inmatriculación da parcela. Polo tanto, aquí tiñamos hai unha diferencia pois que a priori pode parecer pequena, pero dende logo non o é, de metros. Estamos a falar de que esta parcela de San Roque estaba inventariada, pois me parece que era do ano, por aquí o pon, pero creo que era do ano 2018, con 189.000 metros, e logo dese informe técnico polo aparellador e os técnicos desta casa que o acompañaron, pois os metros totales que dan son de 164.724. Polo tanto, pois aí son
25.000 metros menos, e hoxe vamos a pasar pois a dar un paso adiante para esta inmatriculación no Rexistro da Propiedade dunha parcela municipal que está pois dirixida, non, a que cambie pois unha zona na que Ribeira está pois vai a crecer hacia esa zona do Parque de San Roque, e onde hai o espacio para que o noso centro urbán pois creza hacia esa zona, e aí é onde atopamos pois ese espacio no que ubicar a futura residencia de maiores que vai albergar este concello. Por lo tanto, se algún grupo quere intervir. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Ben, quinto punto, quinto erro que traemos a pleno. Si ben entendible a subsanación, tamén quero deixar claro o desconforme que ten o Partido Socialista respecto á utilización desta parcela co fin que pretenden levar a cabo no seu futuro, ca expresión que acaba de empregar ahora mismo a alcaldesa de que Ribeira creza hacia esa zona, xa que, bueno, Ribeira agora mismo só conta si salimos do centro con ese núcleo verde, que é o que nos queda. Parece que toda a intención é acabar con el e facer que Ribeira creza de forma urbanística hacia aí. Si non estou a favor de que se leve xente maior, tampouco estou a favor de que se construa, nin eu, nin ninguén do meu partido, toda esa zona e que se transforme. Pero, bueno, vemos que o Partido Popular ten esa idea, imagino que o Partido PBI agora a secunda, non podemos deixar que isto pase sin, polo menos, que conste a nosa oposición, e ademais de dicir que, bueno, que esta é unha parcela que xa está marcada como rústica, polo tanto, bueno, ainda que entra dentro da lei a utilización destos fines, non creemos que darlle a volta a todo sea necesario, cando ademais había unha finca na que, xa dixo por activa e por pasiva, tanto o goberno como calquera que teña un pouco de coñecemento, se aplican as normas, non as futuras, nin os cambios, nin o que vai haber. Si, de feito, para gusto de algúns de vostedes houbera ahora mismo unha selección, se o goberno cambiase, todo o que está no Parlamento pendente de aprobación debería volver a iniciarse. Por lo tanto, todo o que din ou se queren agarrar para non levar a cabo a residencia de maiores na Curva das Saíñas, pois se vería abaixo como xa está, porque ademais a norma aplicable non ten ninguna modificación. Simplemente aclarar e deixar patente que non estamos a favor da forma que están levando todo este asunto, e vamos a votar a favor neste caso, pero que non estamos apoiando o que pretenden facer. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Puerta. Alégrome de que sexa máis ben unha opinión e non un erro técnico, que vostede dixo quinto punto, quinto error. Supoño que máis ben é que a súa opinión é que non lle gusta o que estamos aprobando hoxe, non que ese sea un error, porque parece que estamos poñendo en tela de xuicio todos os informes técnicos que veñen traídos a este pleno. Por lo tanto, eu creo que máis ben é a súa opinión. Errores, eu xa lle iba a decir, que parece mentira que cando lle pedimos un plano de catastro diga que vostede non é técnico para traelo aquí, e que hoxe detecte todos os errores técnicos. Pero, bueno, entendo que é a súa opinión e non un erro técnico. Así que moitas gracias. Algún grupo máis que desexe intervir? Señora Pouso, ten a palabra. Nós temos que congratularnos de que esas parcelas que están inventariadas e que non están inscritas todavía no Rexistro da Propiedade, pois que se fagan as cousas e os trámites que hai que facer realmente e adaptar pois a realidade da situación, da realidade física que temos, recoller eses datos correspondentes, rectificar tanto o inventario como proceder á inmatriculación deses terrenos. Eu creo que é un tema importante. En relación á cuestión que vostede fala da residencia, eu supoño que vostede conviera comigo en que unha residencia fai falla en Ribeira. E conviera comigo tamén en que si se desbota a posibilidade de efectuar esa construción nese terreo que inicialmente se lle cedeu á Xunta de Galicia, pois teremos que buscar unha solución alternativa. Aquí non gañamos nada en liortas políticas, aquí gañamos intentando dar pasos adiante, intentando poñer terreos a disposición, que foi o que nos pediron da Xunta de Galicia, poñer terreos a disposición e a que a construción de esa residencia comence o máis axiña posible. Pero para iso, primeiro temos que ter os terrenos, teñen que estar inmatriculados, teremos que ceder
a superficie que sea necesaria para executar, para construir ese edificio e que fagan o proxecto correspondente e os trámites correspondentes. Repítolle, non podemos permitirnos perder máis tempo. E logo todo o resto do debate de as causas de por que se desbotan, de que son posibles zonas inundables, que ao mellor o vemos moi lonxano, pero eu podo lle falar a vostede é perfectamente coñecedor, que temos zonas por riba e ao outro lado da carretera, á altura do instituto, pola parte de arriba, que están en zonas inundables e hai viviendas. Pero claro, as viviendas a día de hoxe están sufrindo as consecuencias de estar en unhas zonas inundables. Vale, sin que pasen enormes desgracias, pero a realidade están chegando cos problemas ao Concello. Eso dígolle que non está na parte de abaixo da carretera, que son terrenos que están para a parte de arriba. Entonces, si desbotan, que den pasos adiante, que temos posibilidade de ceder terreos para que ese edificio, esa construcción se leva adiante. Eso é o que queremos e é o que defendemos desde o Partido Barbanza Independiente, que axilicen o máis posible toda a cobertura destas necesidades que ten a población dependiente aos maiores de Ribeira. Mas nada, moitas gracias. Señora Pouso, señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas. Boa tarde. Pois traínos hoxe un punto que estaría moi ben debatelo en calquera pleno ordinario, poder aprobalo, evidentemente, como imos facer hoxe, porque inmatricular un ben público de todos e de todas no rexistro da propiedade pois é algo que xa se debería ter feito no seu día. Isto demostra que as cousas, cando se facían antes, eses magníficos xestores, membros do Partido Popular, pois non eran tales, porque non estaban inscritas as propiedades conforme marca a normativa. Pero dicía meu pai, e seguramente vostedes tamén coñecen ese dito popular, que se colle antes a un mentireiro que a un coxo. E a vostedes, señores e señoras do Partido Popular, xa hai tempo que a cidadanía de Ribeira os ten máis que collidos. E a min gustaríame tamén que hoxe se respondese por que se non hai trabas legais de ningún tipo e con máis de 800.000 euros gastados na parcela das Saíñas, a residencia segue sen facerse alí. A min gustaríame que mo respondesen hoxe. Porque, efectivamente, cando en maio de 2025 a conselleira Fabiola García, a ribeirense Fabiola García, viña ao Parque Natural de Corrubedo a dicir que non se podía facer esa residencia pública de maiores, non se reunía co alcalde. Chegou moito máis tarde a carta da Consellería de Política Social que a noticia dos medios, pola que nos tivemos que enterar de que, supostamente, esa residencia non se podía facer na parcela das Saíñas. Pois ben, despois de moito traballo feito a través do Congreso, do Parlamento e das institucións oportunas, temos informes que recoñecen, o Goberno do Estado recoñece que non hai ningún tipo de prohibición para poder facer a residencia pública nas Saíñas. E, por tanto, agora a Consellería de Política Social ten que cambiar a súa estrategia dicindo que antes había unha normativa que prohibía a súa construción nesa parcela para decir que vai haber unha normativa que o vai prohibir. E que hai que darlle os parabéns á señora de Política Social, á señora conselleira, porque parece que ten a bola, que sabe que vai votar o Congreso cando cadre. Pois hoxe o que estamos debatendo é algo bastante grave. Non porque non estea inmatriculada esa propiedade como debería estalo. Evidentemente, nós imos votar a favor de que as propiedades do Concello de Ribeira se matriculen a nome do Concello de Ribeira. Senón que estamos falando de algo máis grave, porque están visibilizando que vostedes queren tirar ao lixo 800.000 euros de todos os ribeirenses e de todos os galegos e galegas, simplemente por puro partidismo. Porque había que atacar a un goberno encabezado polo Bloque Nacionalista Galego en Ribeira, e non facer a residencia. Porque vostedes saben, os membros do Partido Barbanza Independente, do Partido Popular, do Partido Socialista e do BNG, que estábamos aquí, empezamos a facer esta residencia no ano 2021, cunha proposta que eu mesmo defendía e que se aprobaba por unanimidade. E despois de gastar 100.000 euros na compra dese terreo, 300.000 euros tamén no proxecto,
ou 400.000 euros no seu derrubo, perdón, 300.000 euros no derrubo e 400.000 euros no proxecto, agora quérense tirar con eses cartos. E que vai pasar con esa parcela das Saíñas? Que vai pasar? Vamos a regalar a especulación urbanística, como xa teñen feito no pasado con zonas como Avesadas e outras zonas de Corrubedo? Vamos a regalar a Consellería de Política Social para que non se faga nada? Pero que eu estou de acordo, aí co que se dicía hai un anaquiño. Non podemos perder máis tempo. Efectivamente, pidan perdón, comecen a facer a residencia das Saíñas, porque se podría empezar este mesmo ano, porque só queda un informe de Augas de Galiza que foi paralizado de maneira premeditada. Sí, o Partido Popular paralizouno, porque non hai ningún solo argumento legal que pode utilizar para deter esa residencia. Por tanto, o mellor que poden facer é pedir desculpas á veciñanza de Ribeira cando maniobraron a señora San Pedro e todos os membros do Partido Popular cando estaban na oposición para deter unha residencia que lle iba a prestar un servizo esencial a moitas persoas, non só de Ribeira, senón desta comarca. Efectivamente. E podería estar en construción este mesmo ano. Explíquenme, díganme, no boletín oficial do Estado que lei proíbe facer esa residencia. Unha residencia que está conectada co transporte público, que está próxima ao Paseo de Coroso e que tamén lle vai a dar un dinamismo social ao noso concello creando postos de traballo. Vostedes xa se ve o que queren, levala ao monte, separada de todo o centro urbano e que os nosos maiores teñan que chegar como boamente poidan, porque non hai transporte público e hai grandes pendentes para poder chegar a ese terreo. A min gustaríame que me volvan a explicar cal é o boletín oficial do Estado no que se proíbe facer esa residencia e, ademais, que digan que vai pasar con eses 800.000 euros que xa leva gastado tanto o Concello de Ribeira como a Xunta de Galiza. Porque tirar cos cartos de todos. E nós, dentro do Bloque Nacionalista Galego, o que non podemos permitirlles é que xoguen cos recursos de todos os veciños e veciñas para que despois se sigan dilapidando máis cartos nun novo proxecto. Grazas. Señor Pérez. Señora Barreiro, ten a palabra. Moitísimas gracias, alcalde. Ahora este. Ahora va este. Agora, vale, moi ben, pois nada. Vou ter así. Agora sí. Vale, moi ben, pois nada. Boas noites, como decía, a todos e a todas. A min gustaríame, antes de empezar, pois, as miñas verbas, pois, puntualizar certas cousas que se din aquí alegremente, de calquera maneira, tirando de demagoxia bastante cativa, por certo. O señor Suárez Puerta, vostede agora está de enxeneiro, de corrixe ao aparellador, o enxeneiro, pero claro, cando era concelleiro de festexo saltaba a lei de contratos á torera.
e despois había que traer aquí reconhecementos extrajudiciais de crédito para pagar o que vostede non había pagado antes. Pero, bueno, ahora volveuse legalista por completo. En canto ao señor Pérez, bueno, está vostede tirando de manual do bloque, manipulando con demagoxia, e di vostede que isto xa tiña que estar matriculado, pero, bueno, non conta vostede que cando inaugurou o centro de deportes e máis o auditorio, non tiñan nin seguro. Eso non o conta a veciñanza de Ribeira. Claro, ahora nós temos que ter matriculadas e registradas todas as parcelas de prisa e correndo. Pero esa é a realidade, está aí para que a comprobe calquere. E deixese xa de agochar a súa inoperancia como alcalde dentro dese victimismo que a verdad que non lle senta nada ben, porque todos sabemos que vostede tira máis de soberbia que de ser unha persona humilde. Polo tanto, non engane, vostede sí que non cada día engana menos a cidadanía de Ribeira. E vamos ao que hoxe nos trae aquí, que é defender algo que vai moito máis alá dun edificio. Estamos aquí para defender a dignidade das persoas maiores de Ribeira, o dereito das nosas familias a coidar dos seus seres queridos sen ter que marchar a outros concellos. É un futuro social dunha vila que levámonos reclamando esta residencia pública, moderna e suficiente. A residencia de maiores non é un luxo nin un capricho político, é unha necesidade urxente. Ribeira ten unha población cada vez máis envellecida e quere este tipo de servicios. Existe unha residencia, pero todos sabemos e non vamos a ocultar que é insuficiente. Por lo tanto, queremos a nova residencia de Ribeira. A mí sorpréndeme profundamente o discurso do BNG que pretende convertir este asunto nunha batalla partidista, cando o importante debía sacar o proxecto adiante. Canto antes. Mesmo no Parlamento galego se aprobou por unanimidade unha serie de iniciativas para corroborar entre as administracións e desbloquear esta situación. O que se precisa, Ribeira, é responsabilidade, diálogo institucional, son solucións reais, non confrontación permanente, señor Pérez, porque cando se utiliza unha residencia de maiores como arma política, quen perde son os veciños e veciñas de Ribeira. O BNG insiste en falar de trabas, sabotaxes, pero a realidade é que este proxecto destas características necesita cumprir toda a normativa urbanística, hidráulica e de seguridade. Calquera goberno serio, por favor, déixeme falar, porque eu escoitei a vostedes con respeto. Bueno, pois non me interrumpa. Calquera goberno serio ten a obriga de garantir unha infraestructura destinada a persoas maiores que se construa nun lugar seguro e viable a longo plazo. Ignorar informes técnicos ou minimizar posibles riscos sería unha total irresponsabilidade. E algo máis importante, a Xunta nunca dixo que Ribeira non vai a ter unha residencia. O que se pediu foi estudar ben a viabilidade desa parcela e buscar solucións legais e técnicas aceitadas. De feito, posteriormente, anunciouse a intención de continuar coa residencia reservando fondos para o proxecto por parte da Xunta. Entón, non invente, sempre houve ese compromiso. De feito, os cartos están aí. Polo tanto, o debate non debería ser quen leva a medalla, señor Pérez, senón como conseguimos que a residencia sexa unha realidade o antes posible. Os maiores de Ribeira merecen respeto, merecen estabilidade, merecen que deixemos atrás os discursos incendiarios e traballemos unidos, porque unha residencia pública non pertenece nin ao PP, nin ao Bloque, nin a ningún partido, é da xente, da veciñanza. Por iso traemos este expediente da inmatriculación no rexistro da propiedade da parcela municipal para posteriormente proceder á súa segregación e poñela a disposición da Xunta de Galicia, co obxectivo de que se poida sacar a licitación o seu proxecto canto antes e avanzar cara á construción desta residencia. Existía unha discrepancia en canto a metros cadrados e o catastro procedeu a facer unha medición por parte dos técnicos municipais, ao cales tamén lle agradecemos a súa celeridade e a súa dedicación con este tema. E unha vez que se medeu, veuse cal era a realidade in situ, non? Que medía 164.724 metros cadrados, como reza no expediente, que non eran nin os 89.000 nin os 171.560 do catastro. Polo tanto, a partir de aí, segregarase os metros que sexan necesarios para a residencia e procederase ao seu rexistro. Un paso máis cara a nova residencia municipal de Ribeira, porque os feitos son os que falan. En apenas 6 meses, este goberno fixo máis avances reais en administrativos do que vostedes foron capaces de facer en 2 anos e medio. Mentre os outros se dedican ao ruído, a confrontación, aos titulares, aos Instagrames e aos TikToks,
Nós pusemos en marcha os trámites necesarios para desbloquear unha situación que leva demasiado tempo paralizada. E facémolo con responsabilidade, con seguridade xurídica, con vontade de colaboración institucional, porque o importante aquí non é se fai a foto e quen a fai. O importante é que a residencia se faga ben, e que se faga con todas as garantías para que os veciños e veciñas de Ribeira e da comarca a poidan disfrutar. Cabe destacar tamén que este terreo é de equipamento, e que, polo tanto, dá moito xogo a hora de medrar a cidade, de montar servicios complementarios para a residencia, que nós tamén temos que decir que conta con servizos de auga e de desaugue. Os nosos maiores non merecen promesas baleiras nin excusas constantes, merecen solucións, xestións e compromiso. E iso é exactamente o que estamos facendo. E, señor Pérez, en resposta á súa pregunta de a que vai dedicar a parcela, pois habrá que solicitar a reversión. Vostede solicitou unha? Non, verdad? Nada máis, moitas gracias. Bueno, pois saben que os problemas do directo pois tamén pasan aquí no pleno de Ribeira e hoxe pois non sabemos. Hai tanto público hoxe que deben ser tamén os micros que están alterados. Bueno, pois vamos a ir por partes. Señor Suárez Puerta, fala vostede de especulación, creo que vostede nas súas filas non está neste momento para dar leccións do que é defender o interese xeral. Polo tanto, eu sí que vou a pedir, xa hai un convenio con un borrador de convenio con política social para efectivamente poder recuperar esos terreos e veremos a que poden e a que se nos permite que sexan despois adicados. Despois falaba tamén o señor Pérez da colaboración e o respeto institucional. Ese é o que vostede, señor Pérez, eu recordo que vostede se lle enche a boca falando de que se a conselleira e tal. Eu lle digo que vostede, cando era alcalde, trataba a oposición con un respeto institucional inexistente. Polo tanto, os primeiros cos que vostede tiña que ter respeto non o tiña como alcalde deste pueblo. E falando xa do que é o terreno, que aquí se dixeron moitas cousas con respecto á residencia, mire, esta parcela das Saíñas, a parcela das Saíñas, está no entorno da ARSPI do río Saíñas, Ribeira, Código S14, tal. Está en zona inundable, porque se ve afectada pola llanura de inundación do T5000. A partir de aí, efectivamente, a partir de aí, mire, perdone, estou falando eu. Cando vostedes falaron, señor Pérez, cando vostede falou, eu escoiteino, e cando o señor Suárez Puerta falou, eu tamén o escoitei. Eu quero que saiban que o goberno, aquí o pon tamén, o goberno non é normativa para restringir a construción en zonas inundables. Señor Pérez, por favor, pídolle respeto. Pídolle, por favor, non está no uso da palabra, non me faga chamarlle a orden, porque xa lle tuven que decir antes, por favor, que respetara a señora Barreiro. Agora estou falando eu, cando falou vostede, nós, todos os que estamos aquí, os concelleiros e o público presente, prestou atención ao que decía. Eu estou dicindo que, efectivamente, o Ministerio de Transición Ecolóxica lanzou unha consulta pública sobre a actualización da normativa en zonas inundables. Eso, pois, tras o desastre da Dana de Valencia, que, por desgracia, pasou o que pasou. A veces vémolo moi lonxe, e igual non está tan lonxe, o gallá que sí. Pero deste xeito, se estas restriccións entran en vigor, a zona das Saíñas pasaría a estar catalogada como área de risco de asolagamento. Eso quer decir que aí xa existe un risco futuro. O sea, é dicir, estamos falando de que con unha lei que se quere aplicar pode pasar a que esa zona, o sea, se se aplica esa lei, esa zona vai a pasar. Por favor, señor Vidal, por favor. Oiga, señor Suárez Puerta, señor Pérez Barral. Bueno, non sei se este, desde logo, é o exemplo que lle queremos dar á xente que nos está acompañando hoxe, pois sí, por favor, pídolles, por favor,
que se respete o pleno, porque senón o que vamos a ter que facer é mellor suspender o pleno e... Señora Betanzos, por favor, hai que respetar o turno da palabra, hai que respetar o turno da palabra de cada un. E, polo tanto, eu o que digo é que hai que respetar o que vai a ser a seguridade, sobre todo, nun... Señora Betanzos, por favor, yo pido, é que non a quero chamar a orden. Non a quero chamar a orden, nin a vostede nin a ninguén, porque parece que é o que están buscando. E, polo tanto, o que quero dicir é que a residencia de Ribeira se vai a facer nun lugar que cumpla as condicións de seguridade absoluta para todo o mundo, máis cando estamos a falar de persoas maiores e de persoas dependentes. Eu creo que todos os que temos persoas maiores e persoas dependentes na casa, queremos que os nosos maiores e as nosas persoas dependentes vayan aos sitios onde estén absolutamente seguros. E, polo tanto, creo que se está traballando nesta línea, a línea de que cando hubo este problema coa parcela das Aíñas, señor Pérez, por favor, vou non chamar, ten unha chamada a orden, vale? E non lle quero volver a chamar a orden. Señor Pérez, ten unha segunda chamada a orden. Non me faga que os pulse. Polo tanto, estou dicindo que quero, por favor, estoulle dicindo, mire, faga o favor. Ten unha chamada a orden, señor Suárez Puerta. Ten unha chamada a orden. No, mire, faga o favor de respetar o que estou dicindo. Faga, mire, por favor, levántese, señor Suárez Puerta. Faga o favor. Ten unha segunda chamada a orden. Vale. Porque vou non ter que expulsar do pleno como non pare, por favor. Por favor, yo estou pedindo. Teñamos a festa en paz. Teñamos a festa en paz. Estou falando e, por favor, pido respeto. Vale? Entonces, por favor, por respeto á xente que nos acompaña hoxe tamén. Polo tanto, o que quero decir é que o que se busca é facer as cousas ben e rexistrar un terreno que está sin rexistrar, efectivamente. Hai cousas no inventario, moitísimas, que hai que mellorar, igual que hai edificios que non tiñan seguro, pois tamén hai fincas que hai que rexistrar. Polo tanto, ese é o que pretendemos facer, mellorar as cousas que están feitas. Hai errores do pasado? Pois haberá errores do pasado. Seus, do anterior alcalde, do anterior. O caso é que os que estamos aquí e que os que veñan vayamos subsanando todo o que ven, pois, con deficiencias do pasado. Eu creo que iso é o que se busca de calqueira corporación e de calqueira goberno. A partir de aí, esta parcela vai a ser elixida para esa residencia pública que agardo que sexa canto antes unha realidade no noso Concello e decir tamén que a todos os que se enche a boca, señor Pérez, falando de cartos, pois vostede, este Concello, tuvo que devolver máis de 500.000 euros pola súa mala dilixencia ou ningunha dilixencia, vale? Dígolle, mire, 550.000 euros do plan de fortalecimiento de comercio, moitos deles porque non se certificaron en plazo. Polo tanto, está moi ben falar dos demais, pero tamén hai que saber falar dun mesmo. A partir de aí, cada un que faga a súa análise, é o que lle pido que vamos a pasar a votación deste punto, e que, por favor, a partir de que se vote este punto, vamos a facer un receso de 5 minutos. Votos a favor da inmatriculación no rexistro da propiedade de parcela municipal. Unanimidade dos presentes, moitas gracias. Vamos a facer un receso de 5 minutos, por favor.
Estamos, Manu. Vale, gracias. Moi ben, pois vamos a retomar este pleno ordinario e vamos a pasar ao punto número 6, que temos unha proposición presentada pois por uns veciños de Ribeira, na que piden pois o recoñecemento a Quico Domínguez pola súa traxectoria de compromiso social e defensa da cultura galega por medio do nomeamento dun espacio público co seu nome. Para expoñer pois esta iniciativa vai a tomar a palabra Manuel Gago. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Antes de dar lectura á proposta, gustaríanos expresar, en nome da Comisión Xestora desta iniciativa, no meu propio, o agradecemento profundo a todas as persoas e entidades que fixeron posible que hoxe esta proposta de recoñecemento chegue a este pleno. Gracias á Corporación Municipal do Concello de Ribeira e aos distintos grupos políticos que, dende o primeiro momento, acolleron esta iniciativa con respeto, sensibilidade e espírito construtivo. Gracias tamén á alcaldesa Mariola San Pedro pola receptividade institucional mostrada cara a esta proposta de recoñecemento. Grazas ás institucións culturais, sociais e académicas que quixeron sumar o seu apoio a través de escritos asinados polos seus representantes. Antón Vidal Andión, como presidente da editorial Galaxia, en representación da Fundación Penzol, da que Quico foi director. Fundación Isla Couto, editorial SEPT, da que Quico era presidente, e Merlín Comunicación. Enrique Monteagudo como presidente da Real Academia Galega. Ciprián Rivas Fernández como presidente do Ateneo Ribeira. Marcos Maceira Eiras como presidente da Mesa pola Normalización Lingüística. Manuel Mirás Fernández como director de Cáritas Diocesana de Santiago ou Dignidade Pastoral de Ribeira. Rosario Álvarez Blanco como presidenta do Consello da Cultura Galega e Urbano Alba Gómez como presidente do Centro Galego de Vizcaya en Baracaldo. Queremos agradecer tamén ás personalidades que, a título individual, enviaron o seu escrito de apoio. Andrés Torres Queiruga, teólogo, sacerdote e escritor. Xosé Fernández Lago, anterior deán da Catedral de Santiago de Compostela, sacerdote e doutor en Teoloxía. Xosé María Fernández Pazos, historiador e xornalista, director de O Barbanza e Código Cero. Fernando Sarasqueta Fernández, xornalista ribeirense. E Carlos Callón, mestre e escritor ribeirense. As súas palabras tan sentidas e tan xenerosas axudan a comprender mellor a dimensión humana, cultural e espiritual de Quico. Lorenzo Martínez Sieira, grazas por prestarte a firmar en representación das case 200 persoas, familiares, veciños, compañeiros e xente que o apreciaba, que entregamos tamén acompañando a proposta. A adhesión espontánea e sincera de todas estas persoas e entidades é a mellor mostra da pegada que Quico deixou en Ribeira e alá onde estivo. Grazas por facer visible ese cariño a Quico e o seu legado, que Ribeira ten agora a oportunidade de recoñecer e preservar. Proposta ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Ribeira. Andrés Fariña Cadenas, Purificación Gago Domínguez, Santos Oujo Vello e Manuel Gago Domínguez, presentamos este escrito á alcaldesa presidenta da Corporación Municipal do Concello de Ribeira para que sexa elevado a pleno a seguinte proposición de recoñecemento á persona do ribeirense Quico Domínguez, pola súa traxectoria de compromiso social e pola defensa da cultura galega por medio do nomeamento dun espacio público co seu nome. O 31 de decembro de 2024, o diario digital O Barbanza publicaba a noticia do falecemento de Francisco Domínguez Martínez na cidade de Vigo. Quizáis para a maioría da veciñanza de Ribeira, Francisco Domínguez non sexa unha persoa coñecida. Quizáis tamén pola súa forma de traballar sempre dende a discreción e sen interés de protagonismo. A Francisco Domínguez coñecíamolo como Quico Domínguez, o fillo de Carmen a Linterneira e do mestre Pepe Domínguez. O diario A Voz de Galicia na súa delegación de Vigo daba noticia do falecemento cos seguintes datos.
A Fundación Penzol informou do pasamento de Francisco Domínguez Martínez, que foi director da institución durante máis dunha década. Nado en Ribeira no ano 1944, tivo unha traxectoria atípica no eido da cultura e o galeguismo e a política, ao que chegou polo seu apego ás humanidades. Enxeñeiro industrial de profesión, traballou durante 25 anos na empresa do grupo La Artística como director técnico e conselleiro. Foi profesor de I+D na Universidade de Vigo e xestor de diseño e produción industrial do Plan Galego de Investigación. No ano 2010 aceptou o reto de sustituir a Francisco Fernández del Riego como director da Fundación Penzol. Foi o propio don Paco, homenaxeado no Día das Letras Galegas do ano 2023, quen propuxo a Kiko como seu sucesor no cargo. Dentro do seu extraordinario currículo, destaca a loita pola liturxia en galego. Sempre recorda que chegou ao galeguismo e ao seu compromiso social a través da Igrexa. Moitos o recordamos participando e facendo as lecturas nas misas na nosa Igrexa de Santa Uxía. Foi director de Cáritas Diocesana de Tui Vigo, na que traballou coa súa muller Maribel na axuda aos inmigrantes. Foi refundador e secretario de organización do Partido Galeguista no período 1978-1982. Foi conselleiro da Editorial Galaxia e presidente da Editorial Sept, e un dos impulsores da traducción da Biblia ao galego directamente dende as linguas orixinarias nas que foi escrita. Incorporado ao galeguismo dende a súa mocidade, fixo desta causa de noso a súa razón de ser. A enorme pegada que deixa no galeguismo quizáis ten que ver co seu talento. Dicía que hai que ser tolerante. Se un é galeguista e non é tolerante e non cree no pluralismo, entón non é galeguista, porque non se trata de impoñer. Facer apostolado co galeguismo lévate a saber que o labor ten que ser de convencemento, non de imposición. Remata a nota da Fundación Penzol coas seguintes verbas: pola súa coherencia vital e os seus principios éticos, foi un exemplo a seguir para todos e todas nós. Sempre connosco, Kiko. A maiores desta pequena exposición da personalidade de Kiko, para todos aqueles veciños de Ribeira que o coñecimos, para aqueles que tivemos a sorte de tratalo e, sobre de todo, para aqueles que limos os seus artigos, Kiko representa o ideal como persoa. Para os mozos foi un referente, un exemplo de fillo, orfo de pai de maneira temperá, que asume a súa responsabilidade de compaxinar o estudo e o traballo para axudar na casa. Por os adultos é un home co que se podía contar nas múltiples tarefas que ten unha sociedade solidaria e comprometida co reparto da riqueza. Para os maiores representa un alarde de recoñecemento ao protagonismo que lles tocou vivir naqueles anos. Kiko foi unha boa persona dun forte compromiso con Galiza, unha persoa dun alto valor intelectual, galeguista e cristián, un ribeirense que sempre levou a Ribeira na súa memoria e no seu corazón, que dende os seus artigos manifestaba a súa lembranza por Ribeira, polo seu barrio de Pombal e polos seus veciños. Entendemos que Kiko Domínguez é desas persoas que necesitan os povos para facer que a vida do día a día sea un pouco mellor, sobre todo para os máis necesitados de consellos, cariños e axuda social. O seu falecemento considerámolo unha gran perda para todos e por iso queremos manter a súa memoria e, na medida do posible, provocar na sociedade ribeirense a curiosidade da súa figura. Destacar as súas cualidades máis humanas e sociais como exemplo a seguir. Todos estaremos de acordo que no mundo actual necesítanse referentes como a Kiko Domínguez. Moitos o pensamos e xunto cos apoios e firmas anexas de veciños e institucións, proponse ao Pleno da Corporación Municipal do Concello de Ribeira e para a súa mellor consideración e de acordo co artigo 25 en relación cos artigos 22 ou 24 do Regulamento de Honores e Distincións do Concello de Ribeira, que se tome en consideración o recoñecemento á persoa de Kiko Domínguez pola súa traxectoria de compromiso social e pola súa defensa da cultura galega e nomeese o espazo público que hai fronte á súa casa familiar no barrio do Pombal, onde viviu
na súa nenez e xuventude co nome de Quico Domínguez. Moitas gracias. Pois moitas gracias, Manuel. E agora os grupos que desexen intervir. Señora Redondo, a ver, vamos a facer truaque pala. Ai, espera. Xa veo. Boas tardes, noites a todos e a todas. Hoxe non estamos aquí simplemente debatendo unha moción máis. Hoxe falamos dunha persoa que deixou pegada en Ribeira, en Galicia e en todas aquelas persoas que tiveron a sorte de coñecelo. Francisco Domínguez Martínez, coñecido entre a xente como Quico Domínguez. A miña avoa sempre decía que hai persoas que fan ruido e outras que fan historia en silencio. Quico pertenceu a este segundo grupo, sen buscar protagonismo. Dedicou a súa vida á defensa da nosa lingua, da nosa cultura e dos valores que nos unen como pobo. Sempre dende a humildade, compromiso e unha enorme calidade humana. Ao longo da súa vida participou en proxectos fundamentais para Galicia e contribuiu a conservar parte da memoria colectiva. Pero máis alá de todos os méritos profesionais que todos coñecemos, a xente que o coñeceu lembranos sobre todo como unha persoa próxima, xenerosa e comprometida ca súa terra. Por iso esta moción non só busca poñer un nome nun espazo público. Busca que as futuras xeracións saiban quen foi Quico e por que merece ser lembrado para sempre. Hoxe Ribeira fai xustiza honrando a súa memoria. Polo tanto, eu apoio esta moción sen ningún tipo de dúbida. Mais nada, moitas gracias. Boas noites a todos e a todas. Bueno, isto un exemplo, non estamos acostumbrados a vir este salón de plenos a hablar de grandes obras, de grandes números, e o traballo silente que fai moita xente lonxe deste salón de plenos debe ser recoñecido tamén. Eu non tuve a sorte de conocer a Quico personalmente, todo o que teño son de referencias, pero todas as referencias que teño son boas. Falan dunha persona tolerante, falan de unha persona con un carácter integrador, falan da persona que traballaba todos os días en pos de mellorar o seu entorno e o entorno dos seus vecinos. Eso creo que ten ser reconocido, unha persona con unha carreira a nivel intelectual amplísima, con unha carreira a nivel social amplísima, sempre na sombra, e como quen di, neste momento temos a oportunidade de que a cultura non ocupa lugar. Neste momento temos a oportunidade de darlle un lugar á cultura neste pueblo noso, e por suposto va a contar co meu voto positivo. Gracias. Moitas gracias. O recoñecemento que se vai a facer hoxe aquí a Quico Domínguez é máis que justificado. Unha persoa que, se non se tiña coñecemento de quen era, solo con ler o que se nos traslada un se pode facer unha idea. Unha persona de Ribeira, ingeniero, profesor da Universidade de Vigo, director da Fundación Penzol, director de Caritas Diocesano, un dos impulsores da traducción da Biblia, galeguista, pero se miramos tamén todas as cartas e solicitudes que acompañan por parte de Marcos Maceiras, presidente da Mesa por a Normalización Lingüística, que di que isto recoñece plenamente un recoñecemento plenamente justificado da trayectoria vital de Quico Domínguez, ou o presidente da editorial Galaxia, Antón Vidal Andión, que di que foi un piar fundamental na defensa da lingua e da cultura galega, o Lorenzo Martínez Xieira, que nos trae 200, fun incapaz de contar a cantidad de persoas que firmaron esta carta, así como por parte de Xosé Fernández Lago e un montón de xente máis que acompaña esta solicitud. Simplemente, cando alguén ten o recoñecemento xa por parte de todos os veciños e o reforzo que nos traen aquí, é imposible negarse, pero ademais pon en valor o que foi o acerto que vai a ser facer que este acordo se leve a cabo. Nada máis, moitas gracias. Señor Suárez Puerta, señor Mariño.
Muchas gracias, señora alcaldesa, señores concejales, público que nos acompaña, vecinos que nos siguen por diferentes medios, don Andrés Fariña, doña Purificación Gago, don Santos Soujo, don José Manuel Gago, nos traen esta propuesta. Quiero empezar diciendo algo que considero justo comentar. Cuando esta iniciativa fue planteada en una junta de portavoces ya hace algún tiempo, nuestro grupo expresó desde el primer momento a la alcaldesa de forma clara y sin reservas su apoyo a que este reconocimiento saliera adelante, haciéndome ver también que el Grupo Popular secundaba la propuesta. Por eso, aunque algunos habríamos deseado que este homenaje hubiese llegado antes, hoy preferimos quedarnos con lo importante, que finalmente esta corporación tiene ahora la oportunidad de hacer justicia con una persona que lo merece. Como dicen ustedes, en la moción quizás no sea una persona conocida. Así pues, el Partido Barbanza Independiente ha indagado y buscado información sobre Kiko Domínguez y fruto de esto, el Partido Barbanza Independiente hemos preparado esta intervención. Kiko Domínguez es de esas personas que dejan una huella no porque la buscasen, sino precisamente porque han vivido desde la coherencia, compromiso y generosidad. Su trayectoria pública, como hemos leído, es conocida y admirable. Su defensa de nuestra cultura, de la lengua y de su compromiso social y su capacidad de servicio conforma la figura de una persona profundamente, podemos decir, comprometida con sus convicciones. Pero, señores concejales, si algo verdaderamente hace merecedor a alguien de un reconocimiento, no es muchas veces su currículum. Es el recuerdo en quienes le conocieron, tal como nos acaban de leer en la propuesta que se trae hoy a pleno. Y de Kiko quienes hablan de una buena persona, como usted estaba diciendo antes, de alguien cercano, de alguien dispuesto a ayudar, de alguien que ejercía sus convicciones desde el respeto. Y necesitamos recordar que hay personas que construyen Ribeira, construyen una comunidad desde la discreción y desde la cultura. Un concello se nos ha ido la voz. Un concello como el de Ribeira, como el nuestro, también tiene una responsabilidad de decidir qué nombres incorpora a su memoria. A Kiko Domínguez no es simplemente dedicar un espacio público, es afirmar que valores, como usted decía antes, de coherencia, de compromiso, de cultura, siguen y necesitan un reconocimiento institucional. Y además, hacerlo en un lugar vinculado a su barrio, ¿no? Aporta esa carga simbólica especialmente bonita a nuestro entender. Desde el Partido Barbanza Independiente tuvimos claro que esta era una propuesta que merecía nuestro respaldo. Por eso celebramos que este respaldo y este reconocimiento llegue, para que se haga y que llegue con justicia. Y, señores concejales, honrar la memoria de personas como Kiko Domínguez habla bien no solo de él, sino también del concello y de sus representantes. En definitiva, para acabar con el reconocimiento que hoy hace esta corporación, vemos también esa Ribeira que se escribe con un corazón enorme, y ese corazón con el que se escribe Ribeira también lo tenía Kiko después de leer y documentarme estos días sobre su vida. Nada más, muchas gracias. Grazas. Ben, pois, antes de nada, gustaríame saudar tamén aos familiares que hoxe acompañan e que defenden esta proposición para denominar unha praza do noso concello como Kiko Domínguez. E hai plenos nos que normalmente se debaten cuestións moi sesudas, non? De números, de cifras, de obras, de actuacións que lle afectan a moitos veciños e veciñas, pero tamén hai outros como os que hoxe celebramos, nos que falamos fondamente de memoria de quen fomos e tamén da vila que queremos ser, porque cando denominamos unha rúa de algunha maneira concreta ou ya denominamos para darlle unha homenaxe a unha persoa concreta, pois tamén estamos dicindo que esa persoa merece estar no noso rueiro, que merece ser lembrada, como é Kiko Domínguez. Non vou ler o currículum de Kiko, porque xa se dixo, e ademais tamén en internet pode estar disponible e accesible para todo o mundo. Podemos dicir non que foi profesor, investigador, enxeñeiro, pero creo que tamén foi unha persoa cunha traxectoria intelectual moi importante e que participou en proxectos do galeguismo que foron fundamentais para o desenvolvemento cultural, económico e social do noso país, e traballou ao lado de persoas importantes
que permitiron ter a Galiza que hoxe temos. Pero se me permiten, hoxe non me gustaría falar só de que hai unha relación de cargos e responsabilidades que exerceu Quico Domínguez para que fose merecente de tal homenaxe, non? Como denominar esa praciña que hai no Pombal co seu nome. Eu creo que é importante preguntarnos por que Quico Domínguez merece esta denominación e seguramente ten que ver máis coa persoa que foi que con todo o que el fixo, sabendo que iso é moi importante tamén para o desenvolvemento de Galiza. Porque hai moita xente que fala de Quico e ve nel unha persoa elegante, educada no trato, un intelectual, pero sen presumir de selo, non? E ademais pertenceu a esa xeración de persoas ilustres que traballou moitas veces fora deses focos, dese protagonismo e dese recoñecemento dunha época pois que foi difícil. Foi un home comprometido con Galiza, sí, pero tamén comprometido coa nosa maneira propia de estar no mundo, coa súa lingua, coa súa cultura e coa idea de que o país había que construílo dende as bases. E hai algo tamén que, polo menos a min, me parece especialmente significativo, non? Que Quico podía ter marchado, facer a súa vida lonxe de Ribeira, pero estivo sempre moi vinculado co noso concello e incluso co país cando estivo estudando fora. E participou desas embaixadas que temos os galegos e galegas espalladas por todo o mundo, como son os centros galegos. E aí, pois tamén deixou a súa pegada. E a min tamén me gustaría dicir de Quico que moitas veces, cando vamos a denominar unha rúa cunha persoa concreta, porque creemos que é merecente, pensamos que son persoas extraordinarias, espectaculares, non? Nunha palabra. Pero non sempre é así. Tamén, ás veces, hai persoas que son referentes, que destacan pola súa humildade, por ser discretas, coherentes, serenas, traballadoras, que é, creo, o caso que lle pasa a Quico, non? Que é unha persoa exemplar, intachable na súa traxectoria vital e académica, pero tamén, desde un punto de vista humano, unha persoa, pois, discreta e traballadora. E hoxe, dende o BNG, pois, queremos celebrar este acordo que vai sair aprobado por unanimidade, porque é un acto de xustiza tamén, relembrar a esas persoas que estiveron lonxe deses focos mediáticos, pero que fixeron moito traballo tamén pola cultura e pola lingua deste país. E a quen lles poida responder algo moi sinxelo, non? Cando lle pregunten quen foi Quico, pois que foi un home que quixo simplemente este país. Para rematar, pois gustaríame dicir unhas palabras, non? Que dicía o poeta do Courel, Uxío Noboneira, que Galiza é a terra feita dos traballos e dos soños dos seus fillos. E tamén Ribeira e Galiza está feita co traballo e cos soños de Quico Domínguez. Grazas. Moitas gracias. Boas noites a todos. Agora? Sí. Parabéns, como non, á comisión promotora, a doña Purificación Gago, a Santos Oujo, a José Manuel Gago Domínguez e a Andrés Fariña Cadenas. Pois ben, o Grupo Municipal do Partido Popular, dende o primeiro momento en que esta proposta se puso en riba da mesa, mostrou unha disposición favorable a impulsar a figura de Quico Domínguez e nomear o espacio público que hai en fronte á súa casa familiar no barrio do Pombal. A do grupo foi sempre a de contribuir a que Ribeira honrase a unha persoa de ampla traxectoria cultural. Bueno, agora, neste sentido, pois o Partido Popular, como decía, considerou actuar dentro do consenso institucional e político, agardando tamén a valoración e posicionamento do resto dos grupos municipais co obxectivo unha iniciativa que pudese contar coa mellor respaldo social e político de toda a corporación e da sociedade ribeirense. Non é importante manter viva a memoria deste un acto de xustiza e recoñecemento a súa trayectoria humana e cultural, senón tamén como unha maneira de activar a curiosidade das novas xeracións, que se decía na iniciativa, alrededor da figura e do legado que deixou.
público leve o seu nome, pois permitirá que moitas persoas descubran quen era Kiko Domínguez. Unha referencia de compromiso coa cultura galega, coa convivencia e co servicio á sociedade dende a humildade. Unha persoa de fondas cualidades humanas e sociais que sempre o definiron, a súa proximidade, a súa capacidade e a súa generosidade, o respaldo polos demais, o respeto e ademais o compromiso constante co ben común. Esta foi sempre un integrador. Escoítase, non. É que vai a noite, sinto moito, a verdade. É unha iniciativa moi bonita para que se interrumpa por temas técnicos. Sereo é fondamente democrático, constituído dende o respeto ás persoas e dende o amor sincero á nosa cultura e á nosa lingua. Gustaríame rematar a miña intervención lembrando unha das ideas que mellor definían o pensamento e a maneira de entender o galeguismo de Kiko Domínguez. Facer apostolado do galeguismo significa comprender que o labor ten que facerse dende o convencemento, desde o diálogo e desde o exemplo, e nunca desde a imposición. Esta foi sempre a súa forma de actuar, un galeguismo integrador, sereo e fondamente democrático, construído desde o respeto ás persoas e donde amor sincero á nosa cultura e á lingua, unha maneira de entender Galicia que deixou pegada en moitas persoas que hoxe tamén reivindicamos desde aquí. Moitísimas gracias. Moitas gracias a todos os grupos. Eu, a verdade que pouco máis hai que decir do que é o currículum de Kiko Domínguez. Creo que está xa ben explicado, pois non só por Manuel nesta tarde, sino tamén por todos os grupos intervintes. Eu quero comezar dando pois as gracias aos propulsores desta iniciativa, Manuel, Sobriño, a Puri, que tamén nos acompaña hoxe, sobriña de Kiko, Fariña, que foi tamén pois concelleiro nesta casa, a Santos Oujo, medalla de oro deste concello, e polo tanto creo que é unha iniciativa que viña xa moi ben apadriñada, con xente que efectivamente leva mostrado durante a súa traxectoria pois un gran amor por esta vila e dende logo pois un respeto a ver, pasádeme ese micrófono. Quixera saudar tamén pois ao resto de familiares que nos acompañan hoxe, como súa irmán Purita, Severino, que tamén era curmán, Nacho, Laura, Ana, acompañantes. De verdade que xo dixeron moitos compañeiros, non? Ao fin e ao cabo, neste pleno, pois moitas veces vimos a falar de números, de grandes infraestructuras, de algunhas non tan grandes, pero tamén igual de necesarias, pero eu creo que para min, como alcaldesa, pois o máis gratificante, o máis bonito, pois é falar de persoas, é falar de veciños, é cando poñemos en valor pois o traballo, o legado, a traxectoria de moitísimos ribeirenses que non só traballaron aquí, sino que o fixeron tamén pois dende a lonxanía, cando marcharon pois a estudiar ou a traballar, pero que sempre deixaron poso, non? Aquí, según me contaban pois algúns coñecidos de Kiko empezou esos estudios no colexio do seu pai, aí na Rúa do Pombal, frente a onde está pois esa placiña que imos a nomear hoxe. Foi un home que tamén empezou moi xoven de Monaguillo. Tamén é verdade que esa foi un dos que promoveu pois esa traducción da Biblia ao galego, e que despois comezou a estudiar, pois como facían todos da época, o bacharelato por libre, no que eran as clases del Pilar, se mal non recordo, que eran aí pois onde hoxe está a coñecida como a Fe. Fixo perito industrial en Vigo e despois pois marchou a Bilbao a facer pois esa carreira xa de enxeñeiro industrial, onde levou pois ese amor e esa sensibilidade pois non só por Ribeira, sino tamén por Galicia, como se demostra pois en todo o seu currículum. Sempre moi ligado a Ribeira, a súa familia. Eu creo que é verdade que eu non o coñecía persoalmente, haberá moita xente que tampouco o coñeza. Eu creo que é importante que este libriño que nos deixaron, donde pois reseñan moi ben
moitas cousas das que fixo Kiko, artigos, cartas nas que se pon en valor pois a súa persoa. Creo que debemos facer pois un encadernalo dun xeito un pouquiño máis curioso e poñerémolo pois na biblioteca municipal, porque creo que tamén a partir de hoxe o nome de Kiko Domínguez vai a ser moito máis coñecido, vai a estar formando parte pois das nosas rúas. Estaría ben tamén pois que toda a xente nova ou xente maior que non o coñeza pois teña un sitio onde ir a comprobar e a preguntarse. Xa sei que hoxe existe internet, pero todavía hai xente que lle gusta ir a coller pois un catálogo, un libro e ver en papel pois a quen estamos adicando hoxe esta sinxela homenaxe, non? A verdade é que o decía outro día con outro ribeirense que estivo moito tempo fora e quen se lle homenaxeou tamén, que moitas veces ese éxito discreto, silencioso, pero que deixa poso é moito máis importante que o protagonista. Eu creo que a figura de Kiko pois ven un pouco por aí, unha persona de conviccións, unha persoa de valores, unha persoa que me gustou moito ler aquí, que necesitan, unha desas persoas que necesitan os povos para facer que a vida do día a día sexa un pouco mellor, sobre todo para os máis necesitados de consellos, cariño e axuda social, algo que hoxe pois vimos nunha sociedade na que hai moita xente pois orfa de ter ese cariño, esa escoita social, ese apoio cando un está nos momentos baixos. Eu creo que a actividade social que fixo tamén a través de Cáritas e de outras moitas accións Kiko, pois deixou ese exemplo do que precisamos hoxe máis na nosa sociedade. Polo tanto, persoas como a él pois teñen que facer que cunda o exemplo na sociedade na que vivimos. Eu creo que Kiko a partir de hoxe pois vai a estar xa na nosa memoria, na memoria dos ribeirenses para sempre, nese espacio, nun espacio que estamos tamén pois rematando de poñer a punto, porque a verdade é que falamos recientemente pois ca veciña que ten esa parede medianeira e creo que non vai haber ningún problema en que fagamos tamén pois un mural que deixe a plaza pois máis coqueta todavía, unha placiña pequena, e agardamos que a partir de aí pois poidamos deixala bonita para que o recordo de Kiko pois perdure sempre nese barrio onde naceu, no barrio do Pombal, casado tamén pois cunha do Nervión, e creo que eso pois tamén lle dá ese plus de ribeirense, non? Porque creo que ao final moita xente cando empezas a preguntar en Ribeira quen era, pois é do Linterneiro, dos do Nervión, e ao final todos nos coñecemos, así que de verdade que moitísimas gracias por impulsar esta proposta, por deixar que xente como Kiko pois permaneza na memoria dos ribeirenses e deixe ese exemplo, non? De consenso, de saber buscar a paz social, de impulsar tamén pois ese legado no mundo da cultura, ademais pois da man do galeguismo, que creo que tamén é moi importante, unha persoa, como decíamos, ligada ao cristianismo e as súas conviccións, e polo tanto un deses voces xenerosos que hoxe vai a pasar a ser en Ribeira pois un profeta na súa terra. Así que moitísimas gracias e agardamos que todo isto que hoxe se vai a aprobar aquí pois esa é unha realidade, cando teñamos todo arregladiño, que algún ainda pensa que ali facemos un aparcadoiro e hai ali algún coche despistado que ainda queda, así que poñeremos tamén algo de mobiliario urbano para que a placiña pois quede máis axeitada e podamos xa darlle ese espacio que merece Kiko. Moitas gracias. Non sei se quer decir algo, Manuel, para rematar. Ti xa falaches bastante. Bueno, pois moitas gracias, Manuel e familia, e se vos parece vamos a pasar entonces a votación deste punto número 6 de recoñecemento a Kiko Domínguez pola traxectoria de compromiso social e defensa da cultura galega por medio do nomeamento dun espazo público co seu nome. Votos a favor? Unanimidade dos presentes. Moitas gracias. Aquí ahora o que me sobra xa son micrófonos. E vamos a pasar pois ao punto seguinte, que é unha proposición da señora Alberte sobre a necesidade da zona de estacionamento en Palmeira, Corrubedo e Castiñeiras. Paso che. Moitas grazas. Boa noite. O aumento no número de visitantes no noso concello en tempada estival é algo innegable. O boca a boca, as redes sociais, o tempo de lecer que nos corresponde por dereito, propicia que cada vez a xente faga máis turismo.
Vivimos nunha contorna realmente privilexiada a nivel natural, paisaxístico, bueno, sen falar, por suposto, da cultura e da lingua que nos identifica. Somos sabedores disto, mais tamén compre pois, unha planificación e un respeto pola veciñanza. A pesar do tesoro patrimonial no cal medramos, para as persoas que viven e traballan aquí todo o ano, non todo é lecer. Hai moita xente que traballa, sexa verán, sexa inverno, e precisa de facilidades para o seu repouso tras a xornada laboral. Está todo ben, non? A mí escoitaseme. Sí, vale. Na actualidade, ante a falla dun transporte público eficiente que atenda a realidade da poboación galega, moitas familias teñen máis dun vehículo para abordar o reto da vida laboral e as persoas que veñen de visita adoitan empregar tamén este medio como principal xeito de desprazamento. Nas vilas mariñeiras, que conservan aínda a súa particular disposición urbanística, con moi pouquiños garaxes habilitados, non abondan as prazas de estacionamento. Entón, este contraste ca cantidade de xente que hai entre o inverno e o verán é tal que aparcarse volve cada vez unha tarefa máis complicada, xerando desesperación e irritabilidade na veciñanza. En vista ás problemáticas xurdidas no pasado verán xa, o goberno de Luís Pérez Barral tomou diversas medidas, como foi a creación de novos aparcadoiros gratuítos, maior presenza dos axentes policiais para darlle cumprimento ás normas establecidas, mas fomos conscientes de que había que seguir traballando nelo, e se lle propuxo á Policía Local a posta en marcha dun plan de estacionamento ou de establecemento de zonas de aparcadoiro exclusivo para os residentes nas zonas máis tensionadas do Concello. Esta proposta foi aprobada en Xunta de Goberno Local o 9 de outubro de 2025 para a súa elaboración. A proposta marcaría unhas determinadas zonas para uso exclusivo de residentes durante os meses máis complicados, como son os de verán, facendo que as persoas que viven e traballan todo o ano no municipio teñan unha pequena reserva de praza destinadas aos seus vehículos. Esta medida, que xa se pode ver como noutras vilas ou cidades, noutras cidades, permitiría facilitar o establecemento dun estacionamento para a veciñanza e cumpriríase cunha demanda que se nos fixo chegar por parte das veciñas e veciños destas parroquias. Por todo isto que comento, dende o Bloque Nacionalista Galego, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiramente, que o Concello de Ribeira faga unha proposta de zona de estacionamento para residentes baseada en informe da Policía Local nas parroquias de Palmeira, Corrubedo e Castiñeiras. Unha vez realizada a proposta e antes da súa aprobación será obxecto de debate e emendas na Mesa de Mobilidade do Concello de Ribeira e realizar as modificacións oportunas na ordenanza de circulación do Concello de Ribeira. Moitas grazas. Vamos a aprobar. Gracias, señor Alberte. Grupos que desexen intervir. Señor Furones, ten a palabra. Sí, muchas gracias, señora alcaldesa. Buenas noches a todos. Bueno, efectivamente, está claro que en determinadas zonas de Ribeira las tensiones que se producen con motivo de los desplazamientos estivales son extremadamente acuciantes y especialmente enervantes para los vecinos. También hay que tener en cuenta que nosotros como municipio superior a las 20.000 personas tenemos obligación de tener establecido una zona de bajas emisiones, que es una cosa que ya se planteó en algunas ocasiones durante el gobierno anterior. Y yo creo que como ayuntamiento tenemos la obligación de recoger el guante en cuanto a la movilidad, dado que la movilidad a cuenta del transporte público es tan deficiente como todos los vecinos y cualquiera que coja el autobús, incluidos escolares, están acostumbrados a sufrir, y evidentemente todos tenemos que tirar del coche hasta para llevar a los niños al colegio. Efectivamente, yo creo que es una necesidad compatibilizar el trabajo y el ocio. Hay que proporcionar la manera de que los visitantes sean capaces de poder aparcar, pero sobre todo hay que facilitar que el trabajo diario de cada uno que necesita el coche para desplazarse pues no se convierta en una odisea como conocida en otros sitios por estar 3 o 4 horas como en las grandes ciudades para poder dejar el coche y simplemente aparcarlo. El ejemplo lo tenemos en Corrubedo, ¿no?, donde está limitado el tráfico durante la Semana Santa y los días de verano.
Yo creo que es un ejemplo a seguir que se puede extender al resto de las parroquias, al mismo tiempo que se puede mejorar lo que es la ubicación de los aparcamientos difusorios, y yo creo que evidentemente eso ya se tendrá que tratar en la mesa de movilidad, pues buscar algún tema identificativo de tal manera que sea fácil distinguir los vecinos que están ocupando las plazas, ya sean verdes, azules o del color violeta, pero bueno, algunas que estén reservadas a los residentes, que sea fácil distinguirlos de los que hacen un uso ocasional, pues aprovechándose en el malo será que estamos tan acostumbrados a vivir aquí. Por supuesto, yo creo que esta es una propuesta interesante y que merece todo mi apoyo. Muchas gracias. Moitas gracias, señor Furones. Señor Suárez Puerta, ten a palabra. Moitas gracias, señora alcaldesa. Ben, o turismo vai en aumento, temos que empezar a plantearnos que, ao igual que ten as súas cousas boas, porque xera moito emprego, crea economía dentro de Ribeira e pouco a pouco vai se converténdose, debido á situación que temos no mar, nun dos principales motores, sino no principal motor que vai a ter Ribeira, probablemente nun plazo moi corto. Entonces non podemos facer que os veciños de Ribeira teñan a sensación, cando ven un visitante a facer turismo, de que o inimigo é que o temos que tratar a patadas. Hai moita xente que ten a idea de que o turismo é malo e que hai que intentar leválo a menos porque xa temos demasiado. Turismo, bueno, é unha economía o que hai que traballar en ela para que sea correcta. É certo que se producen en verán moitos problemas derivados dos turistas, co aumento do aparcamento, pero, bueno, algúns podemos chamar os turistas, pero que tamén temos moitos veciños que traballan fora, estudian fora, veñen en verán, collen o coche, van á praia e van ás distintas parroquias, e entonces eso aumenta o tráfico, e eso dificulta o aparcamento. Aumentar as prazas me parece correcto, sería unha solución, pero incluso para todo o ano. Os disuasorios, como creo que se propón tamén como emenda, non deixa de ser unha situación que hasta certo punto é un pouco un parche, porque non chega a ser un parking como tal. O Concello debería plantearse facer parkings non leira parkings, por decirlo de alguna maneira, que nos podamos entender todos, porque son espacios que non están pensados para tal e se poden facer millor. Por lo tanto, entendemos que sí, sería unha forma de ir sumando pouco a pouco, pero hai que ter en conta moitas cousas. Por exemplo, tamén as plazas de minusválidos, por exemplo, a día de hoxe hai un montón de xente, e creo que calquera é consciente que as emprega sin ter a posibilidade de empregalas, entón debería aumentarse tamén o control de quen aparca dentro destas, pois se está creando un problema para veciños que teñen necesidades de aparcamento, que precisamente para eso teñen esas prazas reservadas, pero chega algún e mete o coche tanto de aquí ou de fora, por lo tanto nese aspecto deberíamos intentar aumentar. Crear plazas verdes, que serían, imagino, o color, xa que as azules xa as temos, pois sí, sería ideal en zonas como Palmeira ou Corvedo tamén. Igual ten un certo control sobre as autocaravanas que chegan e aparcan. Se traballou no seu momento en intentar facer un borrador de control de aparcamento para as caravanas, xa que dentro de Ribeira crean un problema bastante gordo para todos os veciños a hora de desplazarse. Ademais, chegan, aparcan en calquera parte, pode ser un parque natural, pode ser o aparcamento dunha praia ou pode ser calquer sitio. Por lo tanto, entendo que debemos empezar a traballar a facer un plan de control ou algunha cousa que mellore o que é a capacidade que temos de recepción de turismo. Pois xa digo, vai ir a máis, pois estamos cada vez de moda, co cambio climático aquí fai mellor tempo, e a xente xa non quere ir ao sur porque fai demasiado calor e quere vir a Galicia. Se fala de paisaxes, pero tamén de veciños e de xente. A xente quere vir porque é feliz vindo aquí a pasar uns días de vacacións e, por lo tanto, debemos prepararnos e ter unha infraestructura mellor pouco a pouco. Vamos a votar a favor. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta, concordo totalmente no tema das caravanas. Hai que ver como se controla tamén ese tema. A partir de aí, ten agora a palabra, señor Mariño. Señora alcaldesa, señores concejales, señora Antía Alberte, bienvenida. Ha despertado usted y se da cuenta del problema de aparcamiento cuando está en la oposición. Bienvenida. Ha despertado. Bien. ¿Cuántos disuasorios propuso usted? Céntrese, escuche.
¿Cuántos disuasorios propuso usted cuando formaba parte del gobierno al anterior alcalde, por cierto, de su partido? El único aparcamiento disuasorio que hizo el señor Pérez ha sido en la avenida de Ferrol, por cierto, sin formalizar contrato y sin poder facturar el propietario. ¿Y sabe, señora Alberte, quién le propuso al anterior alcalde ese aparcamiento? El partido Barbanza Independiente. Ríanse, ríanse, ríanse. En la oposición están muy bien. ¿Aparcamientos disuasorios propuestos por el BNG en el gobierno? 0. Muy bien, acertado. Me gusta. Es más, en su gobierno se ha cerrado un aparcamiento disuasorio, incluso en la avenida de La Coruña, cerca del bar El Quillo. Supongo que lo conocerá usted, señora Alberte. O sea, que elecciones por ustedes las justas, o sea, en otras palabras, déjense de milongas. Eso sí, ¿se acuerdan de algo? Por cierto, en su última Junta de Gobierno, esa Junta de Gobierno que han intentado ustedes meter todo y más, antes de la moción de censura del 9 de octubre del 2025, en esa Junta de Gobierno, el 9 de octubre, pretendiendo resolver lo que no hicieron a su debido tiempo, tal como ponen ustedes en la moción, y descubren que la época más tensionada para aparcar es la temporada estival. Desde el Partido Barbanza Independiente somos conscientes de que el problema del aparcamiento lo tienen todas las parroquias. Señora Alberte, para usted solo existen problemas en Palmeira, en Corrubedo y en Castiñeiras. El resto de las parroquias para usted no cuentan o no las ha descubierto. O las otras parroquias las deja para otra moción, para el próximo mes, y así ya parece que ha trabajado usted como oposición. Mire usted, en todas las parroquias de nuestro concello existen problemas, especialmente en época estival, esa que usted ha descubierto ahora. Y lo conocen perfectamente los vecinos de las parroquias que a usted le interesa, y el resto que usted no menciona, no se digna ni a nombrar. Ahora bien, también hay que decir con claridad que la moción presentada por el BNG, digamos así, llega tarde y llega incompleta. Ustedes siempre llegan tarde, únicamente se apuran para hacerse las víctimas por perder una alcaldía cuando su grupo tenía nada más ni nada menos que 5 concejales de 21 concejales del Pleno. No está nada mal. Llegan tarde, pues muchas medidas que aquí se mencionan ya están siendo trabajadas por el Gobierno municipal, tanto con nuevos espacios de estacionamiento como con medidas de control y organización del tráfico en los meses de mayor afluencia. Es decir, señora Antía, no estamos ante un descubrimiento del BNG, sino ante un problema conocido sobre el que ya se estaba y está actuando. Y llega incompleta, señora Antía, porque plantean ustedes una solución parcial y, digamos así, bastante limitada. Mire usted, señor Alberte, reducir a zonas exclusivas para residentes y un estudio fehaciente, escuche usted, de cada parroquia, puede generar nuevos problemas, trasladar el conflicto a otras calles o perjudicar a otros vecinos y a visitantes. Yo entiendo que eso son las prisas por intentar hacer algo de oposición y usted hace la moción a prisa y corriendo. ¡Qué paciencia! Por eso, señora Alberte, presentamos conjuntamente el Partido Barbanza Independiente junto con el Partido Popular esta enmienda de sustitución, porque creemos que frente a los titulares, que les gusta mucho, titulares, panfletos, vídeos, fotitos que se hacen ustedes por la calle, para no caer ustedes únicamente en el más absoluto ostracismo. Señor Alberte, aquí hacen falta propuestas serias y realistas, y este gobierno que preside la señora alcaldesa trae propuestas serias y propuestas firmes. Ya sé que usted no entiende ni de propuestas serias ni de propuestas firmes. Nuestra enmienda plantea, en primer lugar, que sea la policía local quien elabore un proyecto exhaustivo en las parroquias, donde existen problemas puntuales de aparcamiento. La policía local, que por cierto, ayer celebrábamos junto con ellos su día. A ustedes se les echó en falta. En otras palabras, señor Alberte, decisiones basadas en criterios técnicos, en la experiencia diaria y en el conocimiento real del propio terreno.
Y por otra parte, este Gobierno continuará, señor Alberte, con las gestiones para dotar a las parroquias más tensionadas de espacios que puedan ser utilizados como aparcamientos disuasorios. Desde el Partido Valbranza Independiente defendemos una política cercana a la realidad vecinal, una política cercana, vecinal, trabajada desde el Gobierno, no trabajada de paseíto con panfletos por la calle. No buscamos soluciones improvisadas, ni en mociones para quedar bien, sabiendo que luego son difíciles de aplicar. Pero a ustedes eso les viene al pairo. Ustedes son un queda bien. Eso les gusta y más cuando están en la oposición. ¿Qué más van a hacer? Tienen 5 concejales. Nosotros también. Hay que escuchar a los vecinos y actuar con sentido común. Por eso apoyamos nuestra enmienda. Escuche, no se intranquilice, señor Alberte. Por eso apoyamos nuestra enmienda y consideramos que mejora claramente la propuesta inicial, porque aporta más rigor. Le animo, señor Alberte, a apoyar la enmienda presentada por el Partido Valbranza Independiente y por el Grupo Popular que hemos presentado y no sea usted un queda bien. Muchas gracias. Ai, mi madriña, a ver. Gracias, xa cada vez que falo xa non sei se me escoita ou non. A ver, señor Vidal, ten a palabra. Moitas gracias, alcaldesa. Boas noites a todos e a todas. Ben, vamos a tratar esta moción na que empezan facendo referencia, ou fan referencia que o señor Pérez creou novos aparcadoiros. Home, eu non sei se estarei equivocado, pero gustaríame que me dixeran que aparcadoiros creou en Castiñeiras ou en Palmeira, porque eu sinceramente digo yo de verdade, non é por... é que nós vin, e vivo en Castiñeiras, por exemplo, vivo. E falan de Corrubedo, e se eu non recordo mal, durante o goberno do señor Pérez, ali incluso se reduceu un aparcadoiro, o da entrada á cidade, que daba bastante desaloxo, xa que os vehículos non poden acceder ao centro da cidade. Pero, bueno, vamos ao meollo da moción. Vostedes foron falar ca veciñanza, como din aquí nesta porque eu falei ca veciñanza de Castiñeiras, e a primeira conclusión é clara. Ali, máis dun 80% das vivendas sitúanse no litoral, como vostedes din, e non poden ter garaxe porque son moi antiguas. Os espacios que empregan son durante todo a época invernal a estrada xeral. Unha estrada que nos encontramos co primer problema da Diputación. Para facer aí residentes, xa teríamos o primer problema, porque tal como responde a Diputación, pois, bueno, a verdade non sei se vostedes estarían man a dar un poquinho máis para diante, pois poderías ainda chegar a mirar algo, pero non creo, porque esperar 7 meses, como levo esperando, que levo no goberno, por unha autorización, pois xa non che quero para uns aparcadoiros. Ademais, en Castiñeiras, todas as rúas que cruzan por a estrada xeral son rúas estreitas e de tránsito, tanto para arriba como para baixo, máis do 60%. O cal non permitiría facer zona de aparcamentos. Xa a xente aparca mal, digámoslo como é, entón, señor Puerto, o que temos que buscar no caso de que non haga espacio nunha carretera é buscar un aparcadoiro disuasorio, como este goberno xa está facendo, como dixo o señor Mariño. Porque isto, despois de falar que a Policía Local, levaríanos a ter que facer un estudio dende o Alto da Meixida ata os Arieiros. Carretera, como dixen antes, da Diputación. Pero, bueno, digamos que o quixéramos levar adiante. Falando que a Policía Local, sentados con eles, sabemos que isto un trámite mínimo de 8 meses. Sempre e cando chegáramos a consenso na mesa e cos veciños, que sería difícil. Porque a liña que non vai a cruzar este goberno é a de coller e de facer que haga cidadáns de primeira e de segunda dentro dunha mesma parroquia. Porque o deixo aparcar a ti, pero durante a 100 metros ao mellor non hai espacio para el e non pode aparcar. Entón, eso habría que miralo con moito detalle. No planning que vostedes marcan, a policía simplemente di as estradas que concorren por a estrada xeral, Rúa Curros e Rúa Nova. Calles, como lle dicen, de unha única dirección, nas que son peatonales e non se poden aparcar. No que si podo coincidir un pouquiño é no de que hai que modificar a ordenanza, posto que en materia de aparcadoiros non
estamos ben, pero tampouco estamos ben nunha cousa que é a modernidade, que son os VMP, os vehículos de mobilidade persoal, os cales a este Concello carece actualmente dunha regulación específica, mentras o seu uso non deixa de ir medrando, é unha cuestión de seguridade tanto para as persoas que camiñan como para as mesmas persoas que os usan. Xa houbo, fai unhas semanas, un pequeno toma de contacto sobre a policía pedindo a documentación necesaria, as placas de identificación e os seguros. Por iso, como lle dixen, despois de manter reunións varias ca policía local, estamos intentando modificar esas ordenanzas e por iso metemos esta emenda, porque a cousa máis rápida que estamos a día de hoxe para nos vean aí a época estival é o que decía o señor Mariño, buscar aparcadoiros disasorios. Neste caso, xa temos nos Mosqueiros arrancado un expediente o cal nos vai a dar unha finca de máis de 2.500 metros cuadrados para aluguer de vehículos. E en Palmeira xa se están tratando con dúas fincas que vai haber máis de 850 metros cuadrados para aparcar. E creo que eso é o que deberían apoiar esta enmenda para que así podamos ir todos da man e buscarlle solucións reais aos veciños. Moitas gracias. Gracias, señor Vidal. Para rematar, señor Alberte. Señor Mariño, ten complexo de pai? Ten complexo de pai? Si tiene complejo de padre, ¿tiene complejo de padre? Sí. É o único que lle teño que dicir. A unha persoa que fala con ese respeto, é o único que lle teño que dicir. Señor Vidal, mire, entendo o que di, está correcto, pero, bueno, na moción estamos falando de varias parroquias, vale? Non só de Castiñeiras. Quero dicir, isto de un concelleiro por parroquia e hacer el caciquismo de yo e mi parroquia ya acabou. Iso pode xa modernizalo, que xa co goberno de Luís Pérez Barral xa rematou, entón xa lle podes ir dando unha voltiña para a lista que ten que facer a señora San Pedro para menos dun ano, que queda, para o 27, estamos xa preto. Entón lle podes dar unha voltiña a ese tema. Pero sí, claro que sí, temos toda razón, hai que miralo. Vale, esta é unha proposta que se fixo non o 9 de outubro. O 9 de outubro chegou para a Xunta de Goberno Local, pero o informe, que o teño aquí, vale, é do 7 de agosto. En vista aos problemas que estábamos tendo xa o verán anterior, o sea, falo do verán do 24, non? E entón do 25 dixemos, isto non pode ser, xa está, hai que rematar con isto. Obviamente non se pode chegar e sancionar por estar mal aparcado, porque aquí o que está pasando é que os veciños non están tendo pois sitios onde aparcar, os veciños que están facendo o que lle digo, o seu traballo, porque ao final a xente no verán, por moito que nos guste ir á praia, pois moitos traballamos, entón teremos que ter a vida, en certo modo, non pode ser branco ou negro do verán po inverno. Temos que intentar que a xente, bueno, pois poda vivir máis ou menos nunhas condicións pois básicas, vale, de comodidade e de tranquilidade na súa parroquia. Entón, é por iso esta proposta. Ese informe propúxose o 7 de agosto, concretamente, vale? Estivose, bueno, elaborando pola Policía Local, eu non son profesional iso, por iso se lle pediu a eles que fixeran a avaliación de como podía ser iso, pero se estamos propoñendo precisamente a mesa de mobilidade do Concello, é para que despois se poda debater. Se hai que quitar zonas de Castiñeiras ou se ao final non procede, pois non procede, que non hai ningún tipo de problema. Isto foi porque, bueno, atendemos, sabedes que ora vos tamén o facedes, co cal me enorgullece de que quedara esa herdanza aí de facer reunións veciñais, verdade? É moi importante reunirse cos veciños e escoitar o que piden. Entón, pois nesas reunións veciñais foron esas queixas, non me saquei eu da manga. Eu podo máis quitar da manga os de Palmeira, pero estou pedindo en Castiñeiras e en Currubedo porque hai xente de Castiñeiras e de Currubedo que mo fixo saber a min e a máis compañeros que estábamos no goberno naquel momento, vale? Por iso se fai esta proposta. Con respecto aos aparcadores disuasorios, está moi ben. De feito, miren, en Palmeira teño unha finca a disposición, a señora Pouso sabe perfectamente. Unha finca a disposición que ao longo, bueno, a finais do verán do 25, pois se nos
puxo aí a oportunidade e dixemos que isto, polo menos para ir paliando este tema. Claro, non é unha cousa que se poda solventar dun día para outro, por eso xa se pideu pois o mes pasado, isto a pleno, pero bueno, non pasou. Entón, pero bueno, hai posibilidades de ilo facendo, vale? Hai estudios de como se fai isto noutras vilas, pois noutras zonas xa, cada vez está se facendo en máis povos, entón, teñen a Policía Local de Man para que vos asesore neste tema. Eu o que pido é que se comece a facer, porque que realmente hai un problema. Só teñen que ir a esas parroquias no verán. Hai máis parroquias no Concello de Ribeira? Por suposto que sí, pero os problemas co tema do aparcamento estámoslo tendo nestas. Se hai máis parroquias que o teñen, que non lo fan a saber e faise máis. Cal é o problema niso? A mesa de mobilidade precisamente se propón para iso, para escoitar suxestións, para facer cambios. Esa mesa, por exemplo, ou esa reunión que non fixeron vostedes para o tema do carril bici, por exemplo. Unha reunión que fan outro día para contar o que se vai a facer. E non o que se podería facer ou o que se podería quitar en vista as peticións veciñais. Pois por iso digo que se faga unha mesa de mobilidade. Vale? Entón, eu non sei que vende malo aquí, non sei por que o tema da emenda, ou seja, na emenda ao final non poñe nada de residentes, a palabra residente non existe. Na emenda pon os aparcamentos disuasorios e que máis? Que máis traen? A ver. Aparcamentos disuasorios, que a policía debe un plan exhaustivo por aquelas parroquias, vale? E o plan, e non lles vale o que fixo a policía? Quero dicir, isto presentou na policía, que non o presentei, eu non mo inventei. O sea, as cousas é que están aquí. As cousas están feitas xa, quero dicir, é que os deixamos co traballo feito e ni así. Pois que delles menos dun ano. Eu non sei a que esperan. Moitas gracias, señora Alberte. Mire, as reunións parroquiais xa existían antes de que nacera eu, e de que nacera vostede, e de que naceran, pois, a maioría dos que están aquí. Polo tanto, non inventaron vostedes a pólvora, que lle gusta moito presumir deso, pero, bueno, como digo, fai moitos anos que na historia do mundo e da política local se fan reunións veciñais. En esas reunións veciñais, que, por certo, temos 9 parroquias, fala vostede do caciquismo de yo e mi parroquia, temos 9 parroquias e vostede aquí nomea 3 parroquias. Pois ben, mire, eu tamén lle falo de que en Ribeira, no casco urbán, por exemplo, hai barrios que tamén poderían precisar de ter pois unha zona verde, unha zona azul. Hai barrios que teñen unhas limitacións moi exhaustivas do que é o problema do aparcamento. Polo tanto, creo que isto hai no que facer de xeito exhaustivo, porque, como decía o señor Vidal, pode ser que en unha rúa estemos analizando ese aparcamento e 100 metros máis para lá non o analicemos. E, ademais, coa particularidade que nomeaba el, pois do que pode pasar en Castiñeiras, que creo que é completamente extrapolable a Corrubedo ou a Palmeira. Eu creo que estas cousas, cando se fan, que me parece positivo facelas, hai nas que facer pois con moitísimo tiento, con moitísima paciencia, e seguramente coa policía terá que buscar un apoio externo para que lle bote unha man, porque isto non é un traballo que se faga, se o queremos facer ben, que se fagan 2 días, nin é o que o faga aí un oficial botando un mes todas as tardes. Polo tanto, creo que isto leva un traballo que ten que ir moitísimo máis alá, que esa mesa de mobilidade, efectivamente, que puxo en marcha no seu día o Partido Popular, pois poderá despois tamén recoller esas iniciativas de aparcadoiro, onde se podrá falar pois tamén dese cambio de ordenanza, porque é verdade que hai problemas múltiples cos patinetes, cas bicis eléctricas, etcétera, etcétera, e que se poda recoller tamén pois ese tema das caravanas, ao que creo que tamén pois de algún xeito hai que marcar un freno ou hai que regular. Polo tanto, a emenda máis que nada vai en ese sentido, vai no sentido de que os aparcamentos disuasorios son de algún xeito un parche, sí, son un parche, pero son a solución que temos a curto prazo para dar resposta en moitos dos sitios aos veciños que teñen ese problema. Temos agora esa parcela bastante grande en Castiñeiras, que creo que vai dar moitísimo servicio, que é toda a Fonteseca, Mosqueiros, etc. E estáse traballando en outras parroquias, creo que Corrubedo está bastante ben servida co que ten, estáse traballando pois tamén en outras parroquias, en outros lugares, porque efectivamente ese aparcadoiro que se cerrou na zona do Quillo, pois era un sitio que daba moitísima servicio á veciñanza de por ali, non só no verán, que moitísimo máis, sino o resto do ano, e polo tanto estánse buscando tamén alternativas para que a xente pois poida ter unha solución cercana á súa casa e tamén pois á playa. Así que vamos a pasar, se lles parece, a votar a emenda presentada polo Partido Popular e polo PBBI. Votos a favor da emenda.
12 votos a favor, votos en contra, 5 votos en contra, abstencións, 3 abstencións, pois queda aprobada a iniciativa coa emenda do Partido Popular por 12 votos a favor, 3 abstencións e 5 en contra. Se lles parece, facemos o descanso habitual e volvemos dentro de 30 minutos. Moitas gracias.
Bueno, pois vamos a retomar este pleno ordinario para dar pois continuidade á orde do día. Temos o punto número 8, que é unha proposición conxunta presentada polos grupos do PSDG, PSOE, BNG e concelleiros non adscritos sobre a necesidade de mellorar o trazado do carril bici de Palmeira. Ten a palabra o señor Suárez Puerta para facer a exposición. Moitas gracias, señora alcaldesa. Non sei. O proxecto de construción do carril bici para a conexión do casco urbán de Ribeira coa parroquia de Palmeira constitúe unha actuación relevante para o fomento da mobilidade sostible, incluída dentro da xenda urbana de Ribeira cun orzamento de case 600.000 euros. Porén, o trazado proposto presenta deficiencias significativas se se analiza a luz da guía de recomendacións para o diseño de infraestructura ciclista do Ministerio de Transportes, que establece os criterios básicos que deben cumprir este tipo de actuacións. Segundo a citada guía, unha rede ciclista debe ser segura, inclusiva, coherente, directa, cómoda, atractiva, dinamizadora, identificable, integrada na mobilidade sostible e compatible ambientalmente. Así mesmo, recolle unha serie de principios xerais de planificación, como a integración e adaptación ao contexto, o coñecemento da demanda actual e futura, o coñecemento do terreo e das experiencias reais, a integración con outros plans, a análisis e inventario de calidade, a participación da veciñanza, as campañas de comunicación e a priorización das medidas. En primeiro lugar, o trazado non é lineal, senón que cruza a estrada aos poucos metros de iniciar o percorrido en dirección Ribeira hacia Palmeira. Esta solución incumpre o principio de coherencia e continuidade da rede ciclista, que, segundo a guía, debe evitar interrupcións, cruzamentos innecesarios e inconexións no itinerario. Ademais, vulnera o principio de sinxeleza ao non ofrecer un percorrido claro e continuo. Obriga as persoas ciclistas a realizar manobras que incrementan o risco para atravesar unha estrada que ten moito tráfico e que discurren en velocidades que van entre os 50 e os 70 km por hora. En segundo lugar, o trazado previsto supón a eliminación dunha franxa aproximada de 1,5 km de aparcadoiro e xera unha forte afección á veciñanza. Esta decisión non garante usos existentes e pode xerar problemas á hora de poder deixar os vehículos estacionados, especialmente nos meses de verán, no que hai un aumento de poboación e de visitantes no municipio. En terceiro lugar, na curva das Saíñas, así como as dúas seguintes, o trazado proposto presenta problemas evidentes de visibilidade entre vehículos e ciclistas. Isto supón un incumplimento do principio de seguridade que debe ser o requisito fundamental de infraestructura ciclista, tanto en termos reais como percibidos polas persoas usuarias. O diseño debe facilitar a visibilidade e percepción dos usuarios entre sí, tanto peóns como ciclistas ou condutores de vehículo a motor co suficiente tempo e espacio para reaccionar evitando conflictos. O trazado proposto reduce a visibilidade e introduce puntos de conflito, polo que non habería que repensalo ben para que sexa un trazado axeitado. En cuarto lugar, a solución adoptada implica en varios treitos a reducción e incluso a eliminación directa de beira-rúa, provocando que as vivendas pasen a ter saída directa ao carril bici e que os peóns teñan que camiñar por el. Isto racha co principio de convivencia segura entre ciclistas e peóns, xa que a guía establece que o diseño debe atender ao conxunto de usuarios da bicicleta, especialmente os peóns, evitando conflitos entre estes e os ciclistas. Debe ter en conta que as bicicletas, nun tramo como a AC305, poden circular a velocidades de entre 20 e 40 km/h, o que, sumado á proximidade das vivendas, xera un risco elevado tanto para a veciñanza ao entrar ou salir das súas casas como as persoas usuarias do carril bici. En quinto lugar, as paradas de autobús existente vense directamente afectadas polo trazado. A falta de espacio obriga as persoas que agardan o autobús a atravesar o carril bici. Iso cando hai beira-rúa porque hai proxecto no que hai treitos no que se reduce ou desaparece directamente. Isto supón un cumprimento do principio de integración con mobilidade sostible, pero tamén vulnera o dereito de calquera persoa a ter garantida a accesibilidade universal. Ademais, existen alternativas, xa que os anchos da vía permiten reordenar as paradas ou crear un carril bici, pero mantendo a continuidade peonil. Desta maneira non se penalizaría nin os peóns nin as persoas usuarias que acceden ou descenden do autobús, evitando situacións de risco ao non verse sorprendidas pola presenza de bicicletas. Asimismo, permitiríase dispoñer dun espacio seguro para a espera sen invadir a vía ciclista nin interferir co seu uso. En sexto lugar, o trazado non responde ao principio de conexión con os principais puntos de interese, xa que a rede ciclista debe conectar de forma eficiente os focos de atracción de desplazamentos, evitando rodeos e cruces innecesarios. Neste caso, a solución proposta obriga a atravesar a estrada para acceder a destinos máis destacados como a praia ou camping de Coroso, as praias de Riazor, Pedras Negras, o Pinar, etc. Ademais, quen circule cara a Palmeira ou Pobra remataría o percorrido no lado contrario que lle corresponde continuar, xerando unha situación pouco intuitiva e insegura, tendo que atravesar a estrada nunha curva e con escasa visibilidade.
Por último, a execución desta obra coincide coa humanización da C305 nun treito inmediato. Resulta necesario planificar de forma coordinada e integrada ambas actuacións co fin de garantir un tráfico seguro para vehículos e peóns e evitar molestias. A falta de coordinación pode provocar problemas relevantes de tráfico e seguridade, especialmente nun corredor de alta intensidade de uso que ademais xa se atopa afectado pola paralización das obras de humanización que se están a desenvolver nesta vía. Por todo o exposto, propoñemos a adopción do seguinte acordo. Co Pleno do Concello de Ribeira aproba esta proposta reconsiderando a configuración actual do trazado e vendo a mellor alternativa co fin de garantir a continuidade, seguridade, integración e funcionalidade da estrutura. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Suárez Puerta. Grupos que desexen intervir. Señor Furones, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, evidentemente lo que se propone inicialmente es que se reconsidere el trazado. No nos oponemos a la creación de un carril bici, pero bueno, se nos presenta aquí una enmienda que la verdad es que de bicicletas habla poco, habla de aparcamientos disuasorios, soluciones de calmado de la vía, que yo creo que no vienen a cuento. No sé si es que igual confundieron las mociones en las que se presentaba o no el orden en el que se presentaba. Que un servidor tiene afición por los vehículos de dos ruedas con o sin motor, yo creo que es algo que es conocido de todos los que estamos aquí. Que soy consciente de los riesgos de la vía, creo que también es conocido por todos los que estamos aquí. Y que hay mejores formas de hacer esto, pues yo creo que en el fondo es conocido también por todos los que estamos aquí. El problema no se trata de la velocidad de la bicicleta, sino del diferencial de velocidad que se produce entre la bicicleta y el vehículo que la rebasa, o entre la bicicleta y el peatón. Hay que estimar que las bicicletas tienen una velocidad máxima, según reglamento de circulación, de 40 km por hora, pero que habitualmente se mueven entre 20 y 30. Eso descontando la presencia de bicicletas eléctricas que también están autorizadas para circular por el carril bici, con las cuales presentan asistencia hasta los 25 km por hora. Bien, el margen de rebasamiento tiene que ser 1,5 metros, como es por todos conocidos, y hay que compatibilizarlo además en las zonas en las que se prevé un uso mixto con la presencia de peatones con una máxima de 10 km por hora. Vamos a ver, si vamos a hacer un carril bici que nos va a obligar a ir a 10 km por hora y pendientes de todas las puertas que se puedan abrir, lo más normal es que la gente que realmente monta en bicicleta, y no estoy hablando de los niños con bicicleta de ruedones, cuyo sitio no es el carril bici sino el parque, la gente que vaya con la bicicleta al final va a acabar circulando por la estrada. Si lo que vamos a hacer es coger una subvención de 600.000 euros y lo vamos a dedicar a un carril que no se va a utilizar, por mucho que quede como una acera de 3 metros, como se dijo el otro día en la reunión vecinal que se convocó a la postre, lo que estamos haciendo es realmente dilapidar el dinero. Para eso es mucho mejor que esos 600.000 euros se los lleve un ayuntamiento que realmente tenga intención de hacer un carril bici en condiciones. Y si no, pues si lo que pretendemos es facilitar el acceso a la playa, pues es mucho mejor pedir una subvención para hacer una rotonda en el cruce de San Pedro para poder acercarse sin peligro y sin necesidad de cruzar la vía, que por lo visto está prohibido, según se dijo el otro día en la reunión vecinal, que es a los únicos vecinos a los que se ha consultado. Por cierto, a los clubes ciclistas, de hecho solo hay un club ciclista de carretera censado en Ribeira, ni se le ha mencionado, ni se le ha comentado, ni se ha pedido su consejo. Yo creo que, bien, nos presentan una enmienda que está destinada a decir que no, pero que sí, es decir, no a lo que ustedes proponen, pero sí a lo que, bueno, pues lo que se nos ocurra. Decía antes el señor Marino que había que presentar propuestas serias y realistas. Esta enmienda que nos presentan de seria y de realista no tiene nada. Y hace un rato también decía la señora Barrero que había que hacer las cosas bien. Pues 600.000 euros requieren invertirlos bien. Y yo creo que esta no es una forma. Es decir, es una forma de crear una infraestructura para coger una subvención, pero que no está destinada a funcionar. Si no está destinada a funcionar, para eso es mejor no hacerla. Muchas gracias. Furones, señor Mariño, ten a palabra. Señora alcaldesa, es curioso ahora escuchar discursos alarmistas de quienes tanto han defendido una movilidad sostenible y seguridad vial, salvo cuando la decisión no la toman ustedes, señores del BNG. Lo que están buscando ustedes, señores del BNG, es un no para todo, aun cuando este proyecto lo han visto ustedes en su etapa de gobierno y no han dicho ni mu. Pero, ¿qué se les va a pedir a ustedes? El 24 de julio de 2024, siendo usted alcalde, propuesta de resolución de la subvención provisional publicado en el BOE 31 de julio del 24. Y el 22 de noviembre del 24, en el BOE se publicó la resolución definitiva del importe de la subvención, que ya no repito, para acortar un poco. Ustedes pidieron
pudieron rechazar en algún momento este proyecto y no lo hicieron. Ahora les ha venido la inspiración y han despertado en la oposición. Señor Pérez Barral, anote para sus panfletos, ustedes solo aceptan las infraestructuras y no cambian absolutamente nada, pero si una actuación pública no transforma nada, entonces tampoco mejora nada. Ustedes se apuntan a decir no y a criticar lo que sea sin pararse a pensar si hablamos de bicicletas, de toros, de espías paraguayos, ¿qué más les da? El caso es criticar, hacer 4 panfletos con el logo BNG, repartir, a ver si dando una imagen, digamos, de mártires que les robaron la alcaldía con 5 concejales y unos cuantos panfletos logramos que alguien nos vote. Ustedes del BNG son los del no a todo. Ustedes son los que buscan la confrontación. Ustedes del BNG son los que están buscando que se genere un problema en Palmeira. El problema en Palmeira es usted, señor Pérez, y sus concejalas, que por cierto no afectadas por el vial, fueron a la reunión. Ustedes viven buscando generar controversias en la calle con panfletos y con lo que sea. Ustedes se han propuesto a base de inventarse panfletos, apuntarse a un bombardeo, generar crispación, a ver si suena la flauta y tienen posibilidades de llegar a la alcaldía y después ya se acaban los panfletos y el no a todo. Algunos de ustedes hasta rozan el mayor de los ridículos, como el señor Furones, rozando el esperpento en algo digno de cuarto milenio, que va a la comida de los mayores, come bien y después critica el gasto. En fin, cosas veredes. Seamos serios. Seamos serios. Miren ustedes, seamos serios, miren ustedes. Estamos hablando de una obra pública importante de ciudad vial, de accesibilidad y también de preocupaciones de los vecinos de Palmeira que merecen ser escuchadas. Y quiero empezar por algo claro. Este gobierno escucha, este gobierno dialoga y este gobierno ha ido a Palmeira. El BNG en estos 2 años no ha ido a explicar este proyecto a Palmeira nada. Cero patatero o zapatero. Estoy seguro que el señor Pérez Barral, el alcalde de los 5 concejales, de ser ahora usted alcalde, y mire a mis ojitos, míreme a mis ojitos, usted iba a presumir de este proyecto. Ya veo que no me mira. Y, por supuesto, no presentaría esta moción, ¿verdad, señor Pérez Barral? O sea que menos cuentos. Saben ustedes, los que nos están viendo, que el señor Pérez Barral es un experto en apropiación indebida. Bueno, una apropiación indebida políticamente hablando. Se apropia y hace suyo los proyectos del señor Ruiz, se apropia de los fondos europeos solicitados por otros, se apropia de lo que hizo en su mandato cuando lo que se proyectaba era cosa de 2 partidos. Bueno, perdón, me olvidaba del experto en deudas, que también participaba en el gobierno. Este gobierno ha hablado con vecinos y se han explicado planos con unas infografías que nos ha traído la alcaldesa en ese día para demostrar que queremos lo mejor para Palmeira y aquí no se oculta nada. Este equipo de gobierno ha ido a explicar a los afectados la obra, se han recogido las preocupaciones y se seguirán atendiendo incidencias concretas. Este proyecto no nace de una ocurrencia, tiene una financiación específica para infraestructuras ciclistas y movilidad segura. Son fondos destinados a eso, no a cualquier otra finalidad, y lo saben perfectamente. No se trata el carril por un lado u otro porque sí, señor Puerta, sino porque hay anchos, curvas, viviendas, accesos y limitaciones que condicionan la solución. Se está intentando corregir un problema que ya existe. Esa carretera tiene tramos con aceras insuficientes, zonas en que prácticamente no hay espacio seguro para caminar, problemas de velocidad y puntos donde la convivencia entre vehículos y peatones es complicada. Es normal que haya vecinos complicados. Yo también, si fuera vecino de ese carril bici, también me preocuparía. Pero para eso hemos ido a Palmeira, un gobierno serio. Y estamos cualquiera de nosotros en el concello para resolver todo tipo de dudas y, si es necesario, ir a veces, las veces que haga falta, míreme así a los ojos, señor Puerta, a Palmeira, a hablar y a matizar vivienda a vivienda si es necesario. Pero debemos explicar que todos los accesos a viviendas, fincas, garajes, se van a estudiar cada caso en concreto a pie de obra. Como mencionaba yo el otro día en la reunión, no se está levantando aquí ningún tipo de muro. Habrá zonas donde el carril y el peatón tengan que convivir, sí, pero con prioridad peatonal, con pavimento diferenciado, con la señalización correcta, tal y como ha dicho la alcaldesa en Palmeira. Además, ahora donde hay una acera de 40 a 50 centímetros, pasará a tener un espacio más amplio y ordenado. Y esto supone una mejora evidente. Veo que me está escuchando bien, señor Puerta, me alegra. Especialmente para personas mayores, niños, carritos, etc. Sobre la velocidad, compartimos la preocupación. Precisamente por eso esta actuación debe ir acompañada de medidas de calmado de tráfico, como con la petición a la administración titular, como hizo ya el día siguiente la alcaldesa, tal como he explicado en la reunión.
para reducir la velocidad donde sea posible, mejorando la señalización, estudiando soluciones seguras en los cruces más sensibles como Coroso, La Cafunda, zona del cementerio, etcétera, etcétera. Este equipo de gobierno estará ahí a pie de calle. Y miren ustedes, me considero una persona que quiero y amo mucho a Palmeira. Me conocen la mayoría de los vecinos de ese vial y estaré pendiente, a lo mejor a ustedes no los conocen, pero a mí sí, señora Antía, para que con estas obras que se están realizando en esta parroquia, Palmeira la situemos y la va a situar este gobierno en lo más alto. Y por supuesto, escuche, señora Beba, y por supuesto este gobierno, mientras ustedes están lamentándose por las calles con papelitos, este gobierno ha ido buscando aparcamientos y ya los tiene a día de hoy en previsión de lo que se puedan perder y para facilitar la vida a los vecinos en su día a día. Este gobierno estará ahí para hablar con cada vecino, ver cada caso y corregir lo que sea razonable corregir. Lo que no sería responsable es perder una subvención, bloquear una actuación de seguridad o dejar pasar una oportunidad de mejorar una carretera que todos sabemos que necesita una intervención. Por lo tanto, para el Partido Balance Independiente y este Gobierno en su conjunto, defiende esta obra, pues mejora la accesibilidad, mejora la seguridad peatonal, ordena mejor el espacio, además de que se puede ayudar a moderar la velocidad, respondiendo así al interés general. Con diálogo, señores, ya sé que no es lo suyo, con ajustes puntuales también, pero con la convicción que este Gobierno toma decisiones que ayuden a mejorar el concello, aunque al principio generen dudas. Nada más, muchas gracias. Señor Mariño, señor Pérez, ten a palabra. Moitas grazas. Señor Mariño, a vostede claro que o coñece todo Ribeira. Claro que o coñece todo Ribeira, e cunha sola palabra. Vostede xa sabe, non lle vou a pasar o mal trago de dicirla aquí, porque xa todo o mundo en Ribeira sabe como é vostede e, sobre todo, que cualificativo emprega todo Ribeira para referirse a vostede. Claro que coñecen. Pero miren, se falamos de mobilidade, primeiro vamos a instruílos un pouco, porque está claro que vostedes son expertos en utilizar recursos públicos para empeorar a situación de onde se fan as actuacións que vostedes deciden. Miren, o Dicionario da Real Academia Galega define a bicicleta como vehículo de dúas rodas que se fai avanzar impulsando cos pés un mecanismo composto de dous pedais, unha cadea e un piñón. Escoitaron a primeira palabra? Repito, para os que non escoitaron. Vehículo. Vale. Por tanto, manteñan cada un que fale cando lle corresponde, por favor, manteñan o debate tranquilo. Grazas. Ben, pois efectivamente é un vehículo a bicicleta. Por tanto, xa empezamos co primeiro problema, que vostedes propoñen facer un carril bici eliminando as beirarrúas de boa parte da recta de Palmeira, facendo compatible cos peóns. E vostedes notase que nunca baixaron en bicicleta pola recta de Palmeira. Nunca. E saben por qué? Porque os que adoitamos ir en bici algunha vez por ali, sabemos perfectamente que sen dar algunha pedalada, as bicicletas alcanzan as velocidades de 50 e 60 km por hora. E iso é a velocidade a que vostedes están propoñendo que pasen as bicicletas polo lado dos peóns e polo lado das vivendas que lles van a quitar as beiras rúas para poñer un carril bici. Porque haberá vivendas, sí, haberá vivendas, que teñen que sair directamente a un carril bici da súa porta principal. Por tanto, xa hai algún dos problemas. Despois, por se fose pouco, atravesar casas e peóns a 50, 60 km por hora, por se iso fose pouco, propoñen atravesar 2 veces a Estrada Xeral de Palmeira, é dicir, a AC305. Propóñena atravesar na zona das Saíñas, popularmente coñecido onde está a Citoba, ali teñen que atravesar xa a primeira vez os ciclistas que se dirixan dende Ribeira a Pobra ou ata Palmeira, e despois a segunda nun sitio super seguro que todas as persoas que nos están escoitando saberán cal é, no Alto do Vilar. Ali, xusto a pasar a curva,
Ali é onde teñen que atravesar outra vez as bicicletas para continuar o seu camiño cara a Palmeira ou cara a Pobra do Caramiñal. Un sitio nun alto de rasante, nunha curva, nunha zona na que os vehículos van a máis de 50 km por hora, é dicir, o sumum da seguridade para calquera ciclista. Pero por se iso fose pouco, tamén propoñen eliminar durante 1,5 km todos os aparcadoiros da marxe esquerda se imos dende Ribeira cara a Palmeira. E a situación non sería problemática se non fose porque ali houvese un cemiterio. Igual se daron conta, non? Que no Alto de Palmeira hai un cemiterio. Onde vai aparcar toda esa xente cando hai un enterro? Onde vai aparcar? E onde vai a cruzar? Pero ademais, por se eso todo fose pouco, o carril bici atópase indo de Ribeira cara a Palmeira na súa marxe esquerda. É onde se encontran todos os elementos que poden atraer visitantes, persoas. Na marxe dereita, estamos falando de que o carril bici, se ti vas dende Ribeira cara a Palmeira, pois vas a ter que atravesalo se queres ir a Riazor, a Insuela, a Supinal, a Pedras Negras, é dicir, a Cambra. Danse conta, van a ter que atravesar tamén a C305. E o problema non é que sexamos adultos e que vexamos que hai vehículos. É que vostedes están contemplando un carril bici para usar, claro, os domingos, non? Vamos dar un paseiño na bici, que total, hoxe non hai moito máis que facer. Pero que a bicicleta, señores, por eso lles definía antes cal era a palabra, é un vehículo. É un vehículo, e por tanto, como o vehículo que é, non pode ir ao lado de peóns. Como vehículo que é, trátase dun sistema alternativo de mobilidade. E ten que ir diso. E eu xa sei que os males do mundo se crearon durante os 2 anos e medio de goberno nos que eu tiven a honra de ser alcalde de Ribeira. Pero é que os papéis calan barbas, é que os papéis son os que delatan a calquera persoa que queira mentir aquí. Porque a contratación deste proxecto fíxose en febreiro do ano 2026. E que está asinado ese proxecto de marzo do 2026. E vostedes tamén poden explicar porque non puderon ofrecernos esa información, porque cando o proxecto chega a este Concello se manda cambiar e se aproba un novo. Poden explicar agora que teñen a quenda de palabra? Van a poder explicar por que se hai 2 cambios de proxecto. E despois, por outra banda, falan de que, sí, foron a Palmeira a falar deste carril bici. E por que foron a Palmeira a falar deste carril bici? Precisamente porque os grupos que estamos aquí sentados na Corporación Municipal, o BNG, PSOE e non adscritos, informamos de que tiña importantes eivas. E despois, cando os veciños viñeron a este Concello, porque non foron vostedes os primeiros en ir a falar dese proxecto, senón que viñeron os veciños a falar del, meteronlle nalgúnas casas un folleto informativo para acudir a unha reunión. Nalgúnas casas. Por que non teñen a valentía de poder falar con toda a veciñanza de Palmeira? Por que o señor Mariño ten a ousadía de criticar que sí, 2 concelleiras e veciñas de Palmeira foran a esa reunión? Que pasa? É unha reunión solo para os acólitos e os seus defensores? Ah, claro, efectivamente. Os veciños e veciñas de Palmeira non todos teñen o dereito a ir a unha reunión co seu goberno. Claro. Sabe como se chama eso, señor Mariño? Cobardía. Porque vostede non ten a ousadía de poñerse diante dos veciños a explicar, aínda a día de hoxe, cales son os motivos que o levan a estar aí sentado. Por tanto, claro que tampouco lle pode ver aos ollos a esa veciñanza cando lles vai mentir dicindo, porque pretendía facer eso nesa reunión, dicindo que todos os problemas os causara o señor Pérez Barral cando foi alcalde. Porque os documentos, e pode sacalos se quere, cando se contratou esa obra? Cando se firmou o documento técnico desa obra? Febreiro e marzo do 2026. Eu creo que non son alcalde dende o 13 de outubro do ano 2025. A pesar de que a xente iso non o buscaba. Pois ben,
Agora, claro, pretenden facer un carril bici en Palmeira. Xa sabemos como son as súas maravillosísimas xestións, non só na Estrada Xeral de Palmeira, cunha obra paralizada e que non dá empezado, que, por certo, tiña que empezar hoxe, non sei se xa se foron facer a foto, de rigor. Pero, ademais desa obra, sí, señora Barreiro, sí, é certo, ademais desa obra, vostedes teñen a maravillosísima xestión de ser expertos en utilizar recursos públicos para empeorar unha zona cando se utilizan. Quere que lle diga algúns exemplos? Castelao, na zona de Aguiño, en contra dos veciños. As Carolinas, na zona de Ribeira. Un solar enteiro de cemento cando foi unha oportunidade perdida para poder crear zonas verdes. Sí, vostedes fan proxectos en contra dos veciños e das veciñas e agora, cando lles saltan os problemas, intentan vir aquí e dicir que van a falar cos veciños para qué? Porque nesa reunión xa dixeron que non ian a modificar nada, que como moito algunha cousiña puntual no transcurso das obras. Pois ben, teñen a oportunidade hoxe de votar a favor desta proposta e estes grupos que estamos aquí representados tendemos a man para mellorar o proxecto. Porque o que están facendo hoxe con esta emenda é directamente rirse dos veciños de Palmeira. Grazas. Gracias, señor Pérez. Vou a rematar xa eu, señor Pérez, se lle parece. Vou a rematar eu xa, se lle parece. Xa remata. Porque a verdade é que, fíjese que hasta desde a súa casa, técnicos municipales me din e non vio todos esos defectos cando vio o trazado del carril. En referencia ao que acaba de decir, señor Pérez. Bueno, pois eu tamén vou a empezar a desfacer pois todas estas falacias que se acaban de decir aquí con respecto ao carril bici de Palmeira, porque creo que tamén é de recibo pois contar as cousas desde o inicio. Vostede quixo instruir, eu tamén vou a instruir a todos aqueles que nos están escoitando. Vostede todo eso de que si sabemos que a velocidade que alcanza a bici, que si sabemos de como se vai en bici desde arriba de Palmeira hasta abaixo, que si sabemos o que é unha bicicleta, debeuno buscar agora no dicionario. Pero, en cambio, vostede, cando encargou o proxecto, pois non debeu comprobar cal era a velocidade de baixada, nin que era o que significaba andar en bicicleta, etcétera, etcétera. E vamos a pasar a relatar, pois, toda esta historia. É que o 15 de 11 de 2024 publicouse a resolución definitiva da concesión desta subvención. Unha subvención que, para que o saiban todos os que nos escoitan, é da Fundación dos Ferrocarrís Españoles a favor de municipios para o fomento do uso da bicicleta a través da inversión en infraestructura ciclista. Efectivamente, con isto tamén me gustaría decir que o que se gasta en este proxecto é única e exclusivamente para este proxecto e non, por exemplo, pois para facer un novo parque infantil ou para pavimentar calqueira outra estrada. É dicir, é unha subvención finalista. Ben, pois o 15 de 11 do 24 publicouse a resolución definitiva da concesión desta subvención. Era vostede, señor Pérez, alcalde. O día 4 do 12 do 2024, sendo tamén alcalde o señor Pérez, aceptouse a subvención por parte deste concello. O 22 de 7 de 2025 adxudicouse o contrato de redacción do proxecto á empresa Enurcoin. E aquí é onde vou a explicar, porque miren, o 9 do 7, vale, hai aquí unha declaración de necesidade do carril bici de Palmeira para o proxecto denominado Dotación da Infraestructura Ciclista para a conexión do casco urbano de Ribeira coa parroquia de Palmeira, sendo o presupuesto patatín patatán. E se pasamos á segunda folla, aquí onde nos explica pois en que vai a consistir esta infraestructura e cales son os motivos, pois nun dos parágrafos, que aquí eu podo enseñar a quen queira, xa di:
El nuevo carril bici partirá del existente en el paseo marítimo de la playa de Coroso. Discurrirá paralelamente a la carretera AC 305, en dirección a Palmeira, y finalizará en la intersección entre dicha carretera y la calle del cementerio municipal, donde se está ejecutando actualmente un ambicioso proyecto diseñado por la Fundación Ría, Patatín Patatán. Este nuevo carril bici facilitará una movilidad cotidiana más sostenible, ya que la unión del carril bici existente con el núcleo de Palmeira conecta diferentes nodos atractores, etc. etc. Isto está firmado polo señor Pérez. É dicir, que o señor Pérez coñecía que o trazado, e ademais así o asinou nunha declaración de necesidade, que o trazado ia paralelamente discurrindo pola AC 305. E que ademais chegaba desde o paseo marítimo da playa de Coroso ata a intersección esa que agora lle parece unha aberración. E, polo tanto, era plenamente coñecedor porque ele encargou o proxecto que discurría por donde hoxe coñecemos que vai a discurrir. Ben, ata aí, entonces, agora, señor Pérez, vostede fala aquí de unha serie de cousas que se vostede pretendía facer o carril bici pola AC 305 e non o quer facer por un lado, nin o quer facer polo outro, non sei se o pensaba facer polo aire. Claro, porque aquí as solucións técnicas, pois ou se fai por un lado ou se fai polo outro. A AC 305 ou facemos un voladizo e lo hacemos todo por el aire, maravilloso, ou como comprenderán, ou por un lado ou polo outro. Pero vamos alá. Aquí falamos, en primeiro lugar, de que a memoria que se presentou para solicitar esta subvención xa falaba da carretera AC 305 en dirección a Palmeira. Polo tanto, quen acepta esta subvención, o alcalde, o señor Pérez, dá o visto bo a esta actuación que vamos a subvencionar e que en este caso, ademais, está de acordo coa construción do carril bici paralelo AC 305, como lle dixen. Moi ben, en segundo lugar, cando se redacta un proxecto, obviamente, estúdianse as posibles alternativas desde un punto de vista técnico, desde un punto de vista económico e tamén social. Escóllese a máis adecuada. Non a escollo eu, escóllennas, nin seguramente, o señor Pérez. Escóllennas, dende logo, os técnicos que para iso fan un montón de estudios diferentes. E a proposta que plantexan para ver esa mellor alternativa é un traballo que xa se realizou. As alternativas xa se estudiaron todas, non é que fixeran un trazado, non. As alternativas estudiáronse pois de todos os xeitos. Hubo varias reunións no Concello, cos redactores do proxecto, e nas que, polo tanto, o anterior alcalde era coñecedor do trazado do carril bici. Eu traslado o que me dan os técnicos que, efectivamente, me din que o señor, o anterior alcalde, era coñecedor dese trazado do carril bici, porque ademais así o encargou. Parece que o que se busca é xenerar unha polémica. Pero ben, vamos a seguir con todas esas puntualizacións que se fan na moción. En primeiro lugar, fálase de que o trazado non é lineal, senón que cruza unha estrada aos poucos metros, e efectivamente. Na redacción do proxecto, como é evidente, falan tamén da guía de recomendacións para o diseño da infraestrutura, pois evidentemente si se tivo en conta a guía de recomendacións para o deseño da infraestrutura ciclista. Porque miren, en canto aos anchos, para a circulación en dous sentidos, a guía establece un ancho mínimo de 2,2 metros e un ancho recomendable de 2,60, página 42 de la guía. No tramo con opción de carril bici en calzada, dispoñemos dun ancho entre 2,50 e 2,80 e un resguardo de 0,30 donde se colocará balizamento ou separadores. No tramo con opción de carril bici a cota de acera, dispoñemos entre 2,40 e 2,20 de ancho e no carril bici vai separado do viario con un bordillo que ademais se sitúa a diferentes alturas. Respecto ao trazado, o carril bici ten un trazado lineal, claro, e continuo. Que se produza un cruce no vial non quer decir que se perda ningunha destas tres características, sino que ese cruce estará señalizado de forma clara no pavimento e conectará o carril de un lado ao outro coa carretera. Non se produce ningunha discontinuidade, xa que non se interrompe.
O cruce, ademais, realizarase nun punto seguro, nas proximidades da rotonda existente, un punto exacto que nos terá que marcar a AXI, cousa que están xa tratando os técnicos, donde a velocidade xa está limitada a 40 km por hora. En ningún momento se está obligando a cruzar aos ciclistas en zonas de 50-70. A guía, ademais, indica que se deben evitar cruces innecesarios. O cruce proxectado é necesario porque no marxe dereito, se vamos de Ribeira a Palmeira, non é posible implantar un carril bici. Vostedes que poden ir con un coche, pois verán que non hai espacio suficiente, que a altura do número 27 sitúase unha antigua vivenda que invade a beirarrúa, e a continuación hai un tramo de 500 metros de longitude máis ou menos no que a calzada non dispón nin siquiera de arcén. Polo tanto, o Concello falamos tamén, vamos a pasar ao segundo punto, que fala aquí do trazado previsto supón a eliminación dunha franxa aproximada dun kilómetro e medio de aparcadoiro. Efectivamente, o Concello, estamos de acordo, debe fomentar, o vimos falando, creo que as políticas de mobilidade sostible urbana veñen xa planeando, non só sobre este Concello, sino desde o mundo de fai xa uns cantos anos. En este Concello sí que se fixeron moitas cousas para mellorala e intentar conseguir esa accesibilidade universal que todavía nos queda moi lonxe. Eu creo que ese é un dos elementos esenciais, non? Cara ao que vai este proxecto, pero para iso hai que reordenar o espacio público existente e redistribuir os usos actuales. Ben é certo que poñase polo lado que se poña o carril bici, elimínanse aparcamentos. Se se poñen por un lado nun marxen e se se pon polo outro lado en un marxen, tendo en conta que este proxecto vai pola C305. Ben, a construción deste carril supón tamén un claro incremento do espacio destinado á circulación dos peatóns e dos ciclistas, supón unha clara mellora das condicións de accesibilidade na zona na que actualmente, tamén os que paseen por ali o saberán, existen tramos de acera que non chegan aos 40 centímetros. E eu creo que, aínda que non se construíse un carril bici, todos os que estamos en aras de mellorar esa accesibilidade universal, saberíamos que, tarde ou temprano, habería que tratar de reconfigurar esas beirarrúas. Polo tanto, creo que ese espacio de aparcamento que actualmente está adosado á calzada acabaríase por suprimir se quixésemos mellorar a accesibilidade. Independentemente do marxen, como digo, no que se implante o carril bici, vanse a afectar zonas de estacionamento, por eso se van a buscar, como xa adiantaron tamén, espacios alternativos para que se poida aparcar. O aparcamento, a día de hoxe, todo ese tramo, se un discorre habitualmente, non suele haber moitos coches nun día normal aparcados. Esa é a realidade. O problema engadido é un problema que xa existe ahora mismo, que é o problema do cementerio, que efectivamente, cando ali hai algún tipo de celebración, efectivamente o tema do aparcamento dispárase exponencialmente. Polo tanto, aí se están buscando unhas parcelas que xa están, aí o señor Pérez, hai dúas que xa están comprometidas, e tratarase de ver a posibilidade, se somos capaces incluso de aumentar a superficie e que poida haber algunha máis, que creo que vai axudar non só a xente que vai a estar afectada polo carril bici directamente, que a maioría teñen o seu garaxe, sino que tamén vai axudar a mellorar cando haxa algún evento no cementerio. En terceiro lugar, fálase que na zona da curva das Saíñas, así como nas dúas seguintes, o trazado proposto presenta problemas evidentes de visibilidade entre vehículos e ciclistas. Pois eu creo que non é certo que se xeneren problemas de visibilidade nin de seguridade na zona da curva, porque o carril discurre paralelo ao eixo da estrada e discurre separado do tráfico rodado da calzada, polo que é perfectamente seguro e non hai esos conflitos que se indican. Ademais, nos cruces con outras vías vanse a señalar claramente calqueira paso de peatóns ou calqueira paso de ciclistas. Neste punto, é verdade que tamén falando cos veciños, falando coa xente que ven aquí a preguntar polo tema do carril bici, parécenos axeitado, así xa trasladamos unha petición de xuntanza a AXI, sobre todo, máis ben unha xuntanza tamén técnica, de que ese tramo de estrada, no que agora se circula a 70, é unha velocidade elevada, porque ademais é unha recta na que, hai moi pouco civismo moitas veces á hora de conducir,
e as velocidades pois de 70 máis ben son poucas. Polo tanto, eu creo que habería que darlle unha volta á velocidade desa estrada, habería que darlle unha volta ao poder ter, sobre todo pois nesos cruces, que un deles pois vai para a Praia de Coroso, outro o da Cafunda vai pois cara a Riazor, de buscar o xeito, a maneira de facer pois nesa zona calmados de tráfico, pasos elevados, etcétera, etcétera, para que sexa pois moito máis fácil, non só para as bicis que queiran ir polo carril e se queiran desviar á playa, sino tamén para calqueira peatón poder circular por esa estrada. O señor Furones facía referencia antes a poder poñer no cruce de San Pedro, si mal non recordo, unha rotonda, eso tamén o comentamos aquí coa enxeñeira fai un par de semanas, pero parece que eso sería bastante complicado. Falouse a posibilidade de tanto aí, nesos dous cruces que é un nomeo que creo que sería importante dotalos dunha mellora de seguridade viaria, o tema da rotonda está prácticamente descartado, pero sí que creemos importante, como digo, buscar algunha alternativa de calmado de tráfico. Polo tanto, creo que aí vamos a ter tamén un traballo por diante importante para mellorar a calidade de vida dos veciños. Falábase tamén pois da redución e incluso eliminación directa da beirarrúa, provocando que as vivendas pasen a ter saída directa ao carril bici. Bueno, eu creo que o que se busca aí non se contempla en ningún caso. Eu creo que perseguimos todo o contrario. Non se contempla esa reducción da anchura das aceras actuales, sino que é unha redistribución do espacio que mellora esas condicións de seguridade, unhas condicións de accesibilidade, especialmente naqueles tramos onde xa falamos que a día de hoxe temos unha precariedade total de paso peonil. Polo tanto, o peatón que vaya a compartir co espacio de carril bici esos tramos vai a ter sempre unha prioridade absoluta. Creo que tamén, despois de falar cos veciños, destas pequenas cousas que se poden mellorar e que creo que hai que recoller, pois ten que ser un carril bici que este ben iluminado, un carril bici que este ben sinalizado, e que iso faga pois tamén que todos os que vayan a facer uso del fagan tamén unha boa convivencia. Falamos tamén das paradas de autobús. Pois as paradas de autobús tamén ese transporte público pois van a introducirse solucións específicas orientadas a garantizar a accesibilidade universal en todas elas. Algúnas paradas de autobús que hai nesa estrada saen directamente a un arcén, é dicir, salen directamente á carretera. Creo que vai a mellorar tamén nese sentido. Van a estar, ademais, pois garantizadas con esa execución de pavimentos continuos, con bandas pododáctiles, espacios de espera adecuados e, polo tanto, como digo, creo que tamén para as paradas de autobús vai a mellorar. En sexto lugar, o trazado non responde ao principio de conexión cos principais puntos de interese. Pois, como xa se indicou na subvención que se solicitaba, era unha construción dun carril bici paralelo á C305 que servía para conectar pois Coroso con núcleo de Palmeira. Polo tanto, creo que o que se plantea é o que se solicitou e o que se aceptou. E, por último, no punto 7, falamos pois da execución tamén de que coincide coa C305 neste treito que está ahora mismo, pois hoxe nesta mesma mañá, efectivamente, viñan operarios da nova empresa a ver pois como estaban os vallados, a ver cales eran as necesidades dos veciños, a colocar xa, pois creo que, non sei se colocaron, o señor Pérez estuvo por ali coa enxeñeira, creo que xa empezaron a colocar algunhas casetas, etcétera, etcétera, e a traballar pois no que é controlar ben a obra. Creo que para eles é como empezar de cero, polo que me contaba hoxe a enxeñeira, e polo tanto están tomando xa pois punto de partida para que cando pois a finales desta semana máis ou menos, cando acaben de colocar todo, creo que van a vir, se non me equivoco, en algún sitio o anotei, con 3 equipos, un que iba a ir picando, outro que era de pavimentación e outro que era pois de beirarrúa e aglomerado. Polo tanto, eso está xa prácticamente tamén en marcha, están traballando xa activamente, o contrato está traspasado e o que hai que tratar tamén é de que unha e a outra obra estén coordinadas para que, dende logo, a seguridade en ambas, a mellora, sobre todo, na calidade de vida dos veciños, pois vaya a ir da man. Eu o dixen outro día e o digo hoxe, eu creo que sexa quen sexa o que pide a subvención, a que acepta, o que executa, cando un está pois gobernando un concello e fai as cousas, o fai sempre coa mellor das vontades. Eu non creo que ningún alcalde
ou a alcaldesa, cando faga unha obra, cando a execute, cando pida unha subvención, o faga pensando en fastidiar a ninguén. Creo que o fai sempre, pois en todo o contrario, todo o mundo intenta facer o mellor para os seus veciños, ter unhas infraestructuras apropiadas, adecuadas, que fomenten, neste caso, a mobilidade, e, polo tanto, eu creo que todo o mundo foi pois na mesma liña, non? Na liña de mellorar. Eu creo que vanse a recoller pois esas pequenas modificacións dos veciños. A pé de obra, efectivamente, claro que se van a recoller tamén as que fagan falta. Modificacións sustanciais do proxecto. Eu xa dixen outro día. Modificacións sustanciais do proxecto non se poden facer por un motivo. O motivo é que esta obra, esta infraestructura, tiña que estar acabada pois neste mes de maio, no mes en curso no que estamos. Cando chegamos ao goberno, pois prácticamente o proxecto estaba sin licitar, prácticamente non, estaba sin licitar, e pediuse, para non perder a subvención, pediuse unha prórroga de 6 meses que hai que pasar a executar, pois, se non me equivoco, no mes de outubro. Polo tanto, a partir de aí, se se fan modificacións, desde logo, non se vai a poder facer a obra. Se se fan modificacións sustanciais, porque imos co tempo sobre a bocina. Polo tanto, as pequenas modificacións que se haxa que facer, creo que isto ten a importancia suficiente, señor Suárez Puerta, como para que eu lle traslade á veciñanza. E, polo tanto, vamos a seguir traballando, todos os veciños que teñan algo que aportar, como outro día, pois serán benvidas esas aportacións. Eu creo que o equipo técnico está tamén estudiando para que isto pois se faga do mellor xeito posible, que entorpezca o mínimo durante as obras e que o resultado sexa óptimo para todos. E, dende logo, que, como digo, o obxectivo de calqueira goberno é mellorar sempre a vida dos seus veciños. E nada máis pola miña parte. Vamos a pasar a votación, neste caso, da emenda. Señora alcaldesa, tócame turno de réplica. Ai, pois veña, vai acabando. Gracias. Ben, a ver, porque... Señor Suárez Puerta. Por eso perdón. Por eso decía o do tempo, porque leva vostede aquí falando, non sei, xa. Vou intentar contestar un pouco a toda a exposición. En primeiro lugar, bueno, queda moi claro a confianza do Partido Popular nos seus concelleiros, xa que non lles deixa nin intervir, e a do grupo de goberno na Concelleira de Obras, xa que nin ela expón isto, senón que ven o señor Mariño de vicio a contarnos as súas cousas. Ademais, cada un conta unha... Queremos respeto. Me llama señor Puerta constantemente, que pasou? Eu equivoquín unha letra, non se enfade, señor Marino. Vamos a proseguir, señor Suárez Puerta, veña. Sí, vamos a proseguir. Non pasa nada, el Marino de vicio. Non se enfade, hombre. Pero con el sentido del humor que tiene usted se pone ahora de así. Por favor, continúe, señor Suárez Puerta. Si me deja, yo estaría encantado. Bien, en primer lugar, dicen una cosa y la otra, lo cual es una ciencia, algo a estudiar. Por un lado tenemos al señor Marino, o como ustedes quieran, castellano o gallego, como le apetezca, y por otro lado tenemos a la alcaldesa, que nos dicen que van a hacer todas las modificaciones que sean necesarias y no se puede hacer ninguna modificación. Lo acaba de decir usted, está el vídeo ahí para verlo. Por lo tanto, ¿en qué quedamos? ¿O una cosa o la otra? Es para empezar. Después tenemos al señor Vidal, que intervino antes y dijo que no se permitiría a este gobierno, en una línea roja, que hubiera ciudadanos de primera o de segunda y que algunos no pudieran apartar a la puerta de su casa. 1,5 kilómetros que van a eliminar de ciudadanos de segunda ya, o no sé cómo serán. Después nos comenta la obra en sí. Ustedes carecen, si no estoy equivocado, actualmente de la autorización sectorial para hacer el cruce. Empieza diciéndonos que no hay una carretera que circule a 50 kilómetros por hora, que va más despacio, y finaliza diciendo que, bueno, que hay que revisar esa carretera porque los coches van a más de 70 kilómetros por hora y que puede ser peligroso. Nos dice que, bueno, que en realidad esa carretera tiene muy poco acera y tiene muy poco arcén, pero después
nos dice que la va a picar, va a meter un carril bici, pero que los vecinos ganan. Solo tiene una explicación, la que dio usted en Palmeira, y es que le dice a los vecinos que no van a utilizar ese carril bici y por lo tanto ganan en acera. No, usted está pidiendo fondos de una forma que no es la correcta, porque está pidiendo fondos para hacer un carril bici. De todas formas, voy a explicarle que discurre paralelo a la carretera por un lado y por el otro. No es complicado. Y puede discurrir paralelo y subir hasta el cruce, porque el cruce es una altura. No dice hasta que entre en el cruce ni entrando. Pero bueno, usted entiéndalo como buenamente quiera. Es de lógica que cualquier persona, ya no voy a decir que monte en bicicleta, sino que camine subiendo esa carretera, sabe que los coches que bajan en la curva de las Señas son de difícil visión. Eso lo sabe cualquiera. Entonces usted lo que pretende es que un señor suba en bicicleta pegado a la carretera, me da igual la separación que usted quiera poner, que le va a poner una separación, una valla, la está eliminando en la parte de abajo de la obra de la C305, que es básicamente el leitmotiv del por qué ustedes hicieron esa modificación y por lo que tienen ahora mismo a Palmeira enfangada de arriba abajo, pero la va a poner en otro punto, no lo sé, eso tendrá usted que explicarlo. Ya le digo, paseo paralelo a la carretera, bueno, puede ir paralelo de un lado o del otro y finaliza la intersección, ¿vale? Pues sí, es que todos estamos de acuerdo en que eso puede ser una obra, debe ser una obra buena para Palmeira. Claro, es que nadie le ha dicho lo contrario. Si de hecho lo que se propone es que se revise y que se estudie lo que se está planteando. Nadie le ha dicho, rechace usted ese dinero. No. Entonces ustedes vienen aquí y nos cuentan las películas que les apetece. Discursos alarmistas, señores del BNG, es que el señor Mariño, si se le cierra, se le apaga ese portátil, ya no sabría ni qué decir. Es increíble la capacidad de discurso que tiene en el Word. Si tiene que decir él algo en voz alta, mal. Hablar de toros, nos dice, no, para hablar de toros ya tenemos algún senador que ya está ahora muy preocupado. Nosotros no vamos a tratar ese tema. Generar problemas en Palmeira eso lo hacen ustedes, cousas veredes, no seré yo quien entre en este tema. El gobierno escucha y dialoga. Ustedes escuchan y dialogan, pero esto, que es la aprobación de la obra, está firmado antes de la reunión que tuvieron con los vecinos. Entonces, ¿cómo los escucharon y los dialogaron con ellos? Si ya le habían dicho a todo el mundo lo que iban a hacer. Si lo que fueron es a presentar la obra. No es lo mismo ir a presentarle algo a alguien que ir a hablar de lo que van a hacer. Ustedes tenían clarísimo lo que iban a hacer. Un caso que se estudiará a pie de obra, como decía el señor Mariño. No se va a estudiar. Una acera más amplia, el milagro de los adoquines y los arcenes. Debemos estar aquí a punto de presenciar, porque no me explico cómo en el mismo espacio, metiendo más cosas, va a haber más sitio. Milagro de los adoquines y los arcenes. Si no, no es viable. Yo, sinceramente, después nos hace una explicación de toda la exposición de motivos y obvia un punto muy claro, y es que la gente en determinados puntos, y si no miren ustedes el proyecto, que solo es mirarlo, no hace falta ser ni ingeniero, ni técnico, ni nada de lo que me dicen a mí, es mirar un dibujo, que tampoco hay que ser aquí muy inteligente, y verán cómo pone eliminación de Beirarrúa y construcción de carril bici y una casa, ¿sabes? Una casita, que es lo primero que aprendemos todos a dibujar, y luego una acera, que se la cargan y ponen un carril bici. Entonces la gente va a salir de su casa y lo que va a encontrar es un señor que baja en bicicleta. Y no va a bajar precisamente despacio, porque además el lado que cae de las casas es el lado de la persona que baja. Por lo tanto, cuesta abajo es la persona que va a ir más rápido. Si aún fuera al revés, a lo mejor la persona que sube fatigada, no puede con el cuerpo y a lo mejor va más despacio. Pero no, ustedes vamos a hacerlo, si se puede hacer mal, lo peor. Después nos dicen que no van a cruzar la gente a los puntos turísticos. Mire, pero es que si sale del aparcamiento del instituto, ya parte de un sitio turístico, que es la playa. O sea, es que es la única conexión que tiene. El resto, todas las playas, todos los que vengan de un lado o del otro, no pueden. Bueno, pueden si salen a la carretera, evidentemente. Pero imagino que usted no está pidiendo fondos para hacer un carril bici y después va a hacer una acera. O está haciendo eso. Porque a lo mejor es que usted está diciendo los fondos son finalistas, pero después usted los usa para otra finalidad. Que eso es una posibilidad también. O la otra posibilidad es que los fondos son finalistas, pero también son finalistas en Carreira, en Gaguiño, en cualquier otro sitio donde ustedes hubieran puesto si no tenían la capacidad para diseñarlo. De todas formas, le digo,
ustedes mandan modificar este proyecto varias veces y ustedes no hablan con los vecinos, igual que no hablaban en la Rúa Castelao. Bueno, el señor Mariño sí hablaba con ellos. Sí hablaba con ellos bastante a menudo antes. Es muy dialogante, me dice. Sí, ahora ya no habla tanto, creo que ya no lo quieren ver tanto por allí. Pero bueno, eso es el tiempo y las decisiones de cada uno. Por mi parte... Vaya acabando, por favor. Le ruego que, eso como le decía el señor Furones previamente, que intenten replantearse esto, porque lo que ustedes ahora vienen a hablarnos es de aparcamientos y no de carriles bici. Y esto va de carriles bici, no de aparcamientos. Aparcamientos viene ahora, a continuación, pero no carriles bici. Nada más, muchas gracias. Pues muchas gracias, señor Suárez Puerta. Mira, aquí no hay ningún milagro. Y además aquí a mí lo que me hace, de verdad, faime especial gracia é que veñan a falar de dialogar cando encargan un proxecto dun carril bici titulado paralelo a la C305 e vostedes cando fixeron ese proxecto falaron cos veciños, preguntaronlle se querían que fora pola C305, porque claro, vostede xa sei que non dialoga con, mire, vostede, mira, coito, sí, e aceptaron no vostedes, e encargaron vostedes ese, mire, encargaron vostede o proxecto, está encargado polo señor Pérez Barral, vale, proxecto, voulle volver a repetir, que parece que non entenderon, paralelo a la carretera a C305, vale, entonces, perdón, señor Pérez, sí, por si non o recordaba, eu xa sei que vostede dialogar, eu xa sei que, sí, vostede dialogar xa sei que non dialoga con ninguén. Vostede non dialoga con ninguén, vostede tampouco ten con quen compartir a palabra, como temos os demais, eu por sorte teño 9 compañeiros con quen poder compartir, vale, a palabra. Vostede, obviamente, pois ten un pouco máis complicado. Polo tanto, eu considérome pois moi afortunada neste caso. O que lle digo é que aquí hai un carril bici que donde non hai beirarrúa vai haber unha preferencia peonil nese carril bici e vai a convivir a bicicleta e o peón como di a guía e como di o proxecto que vostedes encargaron. E, polo tanto, creo que é chove sobre mollado. E lle digo unha cousa, se vostedes fixeran antes o proxecto, porque tuveron 2 anos e pico desde que aceptaron a subvención, igual xa estaba executado. Entonces, ao mellor agora non teríamos que andar pedindo prórrogas de ningún tipo. Eu creo que está bastante explicado, que se lle explicou a xente, que se lle tende a man a xente, que quen teña dúbidas, quen teña aportacións que se poidan facer co tempo que nos queda para executar, benvidas sean, e como dixen antes, todo o que se faga e que faga un goberno, pois sempre é coa intención de mellorar o que queren facer os seus veciños. Así que, pola miña parte, nada máis, vamos a proceder a esa votación. E, por certo, antes de rematar, que se me olvidaba unha cousa, esas modificacións do proxecto, as que se referiron anteriormente, voulle decir cales eran. Colocar os logos do Concello na portada, sacar un pequeno rebaixe de beirarrúa e sacar unhas señales de 30 por hora na calzada que aparecían nos planos e esa era unha estrada da Xunta de Galicia. Eses foron os grandes cambios que se fixo no proxecto. Xa teñen a resposta, así que vamos a pasar a votar o que é a emenda de sustitución. Votos a favor da emenda? 12 votos a favor, votos en contra da emenda? 8 votos en contra da emenda, aprobamos a emenda. Agora, se lles parece, vendo que quedan pois apenas 20 minutos para rematar o pleno, e contando con que temos unha moción de urxencia que, dende logo, habería que pasar a tratar ao finalizar o que é a orde do día ordinaria, valga a redundancia, pois creemos que logo de falar con representantes que hoxe nos acompañaron durante todo o pleno da Comisión para a Memoria Histórica, que ten pois a suficiente importancia para poder tratarse na sesión na que estamos agora levando a cabo. Polo tanto, e como digo, as mocións de urxencia saben vostedes que van ao final da orde do día, antes do que son eses rogos e preguntas, pero pois neste caso vamos a facer unha excepción e imos a facer pois unha alteración da orde do día para que se poida debatir no día de hoxe. A partir de aí quedan pois 4 ou 5 mocións que serán pois deixadas para o seguinte pleno e se lles parece, pois vamos a pasar a esa moción de urxencia
para que tamén hai que votar pois a urxencia, valga a redundancia. Polo tanto, non sei quen vai a expoñer a moción. O señor Pérez bueno, pois, primeiro... Sí, antes de nada, quería preguntar, vamos a votar a urxencia e despois pasará pois o señor Pérez a expoñer os motivos. Votos a favor da urxencia da moción? Unanimidade dos presentes, moitas gracias. Ten a palabra, señor Pérez, para expoñer a moción. Grazas. Ben, moitas grazas por votar tamén a favor da urxencia por esta alteración, dado que son as circunstancias pois, que se produciron recentemente no noso Concello. A Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Barbanza, Bloque Nacionalista Galego, Partido Socialista Obreiro Español e os edís non adscritos, queremos trasladar ao Pleno do Concello de Ribeira a nosa máis fonda preocupación e firme condena polos actos vandálicos acontecidos o fin de semana do 16 e 17 de maio contra a placa da memoria histórica situada xunto á escultura realizada pola artista Soledad Penalta, un espazo que representa un símbolo de dignidade democrática, de lembranza e de reparación das vítimas da represión franquista. Compre lembrar que esta escultura e o seu espazo memorial foron aprobados democráticamente por este Pleno da Corporación Municipal de Ribeira, o que evidencia que a defensa da memoria democrática debe situarse por riba de calquera tipo de diferenza política e formar parte do compromiso común das institucións coa convivencia, a verdade histórica e cos valores constitucionais. O ataque a un lugar de memoria non é un simple acto de deterioro do material, é un ataque contra a memoria colectiva, contra os valores democráticos e contra o dereito da cidadanía a coñecer a súa propia historia. Cada agresión contra estes espazos busca devolver o silencio ás vítimas e ás súas familias, perpetuando o esquecemento e a impunidade. A Lei 20/2022 de Memoria Democrática establece a protección e conservación dos lugares de memoria democrática, así como o deber das institucións públicas de garantir o seu respeto e preservación. En este sentido, os actos de destrucción, deterioro e profanación de elementos vinculados á memoria democrática deben constituir unha infracción administrativa grave, ao supoñer danos ou menosprezo sobre bens e espazos amparados pola legislación memorialista, sen prexuízo de outras posibles responsabilidades civís ou penais que puderan derivarse. As institucións públicas teñen a responsabilidade de situarse ao lado da memoria, da verdade e da súa reparación. Non pode haber convivencia plena nin democracia sólida mentre se permiten que os espazos que lembran as vítimas do franquismo sexan obxecto de ataques ou de abandono. Defender a memoria democrática é defender a dignidade humana, e defender estes lugares tamén é defender o futuro dunha sociedade máis xusta e máis consciente, así como máis libre. Por todo iso, os grupos da Corporación Municipal de BNG, PSOE e non adscritos, así como a Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica da Barbanza, solicitamos a adopción dos seguintes acordos. En primeiro lugar, a condena pública e institucional destes actos vandálicos contra a escultura en homenaxe ás persoas de Ribeira que foron represaliadas pola ditadura. O segundo, a restauración inmediata da placa e dos seus elementos danados, garantindo a súa conservación e dignidade. Unha restauración que debe facerse mediante un acto público no que tamén haxa participación da propia Comisión e das súas vítimas. A aplicación efectiva da Lei de Memoria Democrática no relativo á protección, sinalización e preservación dos lugares de memoria. Cuarto, o impulso de medidas de protección e mantemento destes espazos para evitar novas agresións. E un quinto, que o compromiso do Concello de Ribeira coa difusión da memoria democrática mediante actividades educativas, culturais e institucionais que contribúan a transmitir ás novas xeracións os valores da liberdade, da xustiza e da defensa da democracia. Grazas. Grupos que desexen intervir, Señora Redondo, ten a palabra. Boas noites de novo a todos e a todas. Pois estamos aquí non só para falar dunha placa danada, senón falamos de respeto ás persoas que sufriron, senón falamos de respeto ás persoas que sufriron, ás súas familias e a memoria democrática do noso pobo. Pode haber diferencias políticas, pero nunca debería de haber un espacio para odio, nin para atacar a un símbolo aprobado democráticamente por este pleno.
A memoria non busca dividir, busca lembrar, aprender e evitar que o silencio borre a dignidade das vítimas. Por iso pedimos algo sinxelo e importante como recollemos neste documento. Condenar estes actos, restaurar o monumento como se fixeron hoxe e defender os valores de respeto, liberdade e democracia. Mais nada, moitas gracias. Señora Redondo, señor Furones, ten a palabra. Muchas gracias, señora alcaldesa. Bueno, este acto violento, como cualquier acto violento, merece una condena. Se trata de un acto violento aparte dirigido a sembrar, bueno, pues unas circunstancias especiales en las cuales el sembrar el odio parece que está de moda. Yo creo que nuestra obligación como responsables, como servidores públicos electos que somos, es pararlo de una vez. Que estas actitudes en Ribeira no tienen cabida, sean de donde partan. Yo creo que es muy triste que una vez que tus familiares fueron arrastrados por las calles de Ribeira, rapados, expuestos en público como si fueran animales, venga alguien a reírse de eso o a decir que la placa se la llevó el viento. Me parece que es algo que entra fuera de lo que es la cultura democrática. Eso son actitudes propias más de iraníes o más de Corea del Norte que de un país como el supuestamente occidental que vivimos. Muchas gracias. Gracias, señor Suárez Puerta, ten a palabra. Ben. Estamos a falar de que se acaba de perpetuar un ataque contra un monumento que está protegido por lei. Unha lei que eu entendo que non lles guste, por eso votaron en contra dela no Parlamento, por eso o Partido Popular votou en contra dela, pero bueno, tamén hai que ter en conta que isto vai en contra das vítimas do franquismo en Ribeira e o seu partido está fundado por ministros franquistas. Por lo tanto, é entendible que vostedes non estén de acordo con isto. Hai que ter en conta que isto se presentou o venres, que o acto de agresión contra o monumento se fixo anteriormente. En este da man da Comisión de Memoria Histórica do Barbanza solicitamos a restauración da placa, sí, pero que se fixera a través dun acto no que se tuvera en conta as víctimas. Por qué? Porque, bueno, hai a quen se lle enche a boca e di que aquí apenas hubo guerra civil ou que aquí apenas hubo víctimas, que aquí non pasou nada, igual que tamén hai quen di que igual unha placa a levou o vento. Hai veces que é mellor estar calado e parecer parvo que abrir a boca e demostralo. Ajeito Rodríguez José, procesado por deserción, campo de concentración de Rota. Arias Lois Manuel, procesado por deserción, 21 anos, Fogoneiro. Armental Pérez Rafael, prisión por un ano, campo de concentración en África, 27 anos, era mariñeiro de Corrubedo. Arnoso Hermo Andrés, procesado por rebelión, campo de concentración, ata 1941, 31 anos, era mariñeiro de Aguiño. Maña Ajeitos Peregrina, rapada, 22 anos. Barreiro González, Manuela J, procesado por deserción. Batallón de Traballadores, tiña 25 anos. Barros Vidal Manuel, procesado por deserción. Campo de concentración en San Marcos en León, Batallón de Traballadores, 29 anos, era mariñeiro. Betanzos Dios Manuel, detención, inculpado en causa militar por auxilio á rebelión e posto en liberdade. Era un home de 24 anos, mariñeiro. Betanzos Pérez Valentín, foi executado en Ferrol o 27 de setembro de 1936, tiña 27 anos, era un mariñeiro de Palmeira. Blanco García Enríquez, alias Enterrador, foi detido, inculpado en causa militar, mentres traballaba na Sega en Pontexenil, en Córdoba, e foi exculpado. Era de Frións. Blancos Santos, Delfina, prisión de 6 anos por rebelión, conmutada por 6 meses, tiña 34 anos, era costureira de Deán Pequeno. Brión Romero Rogelio, proceso por sedición, 25 anos, mariñeiro de Corrubedo. Callón Patiño, Antonio, proceso por deserción, campo de concentración, 22 anos, carpintero. Callón Peón, José, campo de exterminio de Mauthausen, morto o 19 de febreiro de 1943, tiña 30 anos. Cañestro Rojas Agustín, prisión de 12 anos por auxilio a rebelión, 47 anos, carabinero, natural de Málaga. Cascallar Parada, Cipriano Antonio, procesado por deserción e absolvo, 29 anos, Fogoneiro. Castro Santos, Amalia, rapada, con 20 anos. Cores Fernández Andrés, foi executado o 12 de decembro de 1936 por facer manifestacións contrarias ao movimento na coberta dun barco no que servía. Tiña 22 anos, era militar, cabo da Mariña.
Cores Lemus Manuel Carrupeiro, procesado por rebelión, fuxido, 39 anos, mariñeiro. Crujeiras Dios José, procesado por deserción, campo de concentración de Rota, 21 anos, era mariñeiro da Graña. Dios Vilar José, procesado por rebelión, fuxido, absolto tras presentarse en 1941, 29 anos, era mariñeiro da Guiño. Dios Vilar Manuel, procesado por rebelión, fuxido, prisión perpetua ao presentarse en 1945, 34 anos, patrón de pesca de carreira. Domínguez Fernández Manuel Gatuco, prisión de 15 anos por auxilio á rebelión, 35 anos, era fogoneiro de Corrubedo. Domínguez Franco José Rosario, prisión por 20 anos, acusado de rebelión, 24 anos, barbeiro. Fernández Bermúdez José, detido, inculpado por rebelión e liberado, con 48 anos, industrial e alcalde, era natural de Rois. Fernández Betanzos José, prisión, 15 anos, procesado por rebelión, mariñeiro da Marina Mercante, era militante da UGT. Fernández Martínez Manuel, procesado por deserción, batallón de traballadores, 31 anos, mariñeiro de Palmeira. Fernández Parada Manuel, campo de exterminio de Mauthausen. Vaya rematando, por favor. Falecido, sí, si tuvemos tempo para falar de un carril bici, podemos nombralos a todos, se non lle importa. Falecido o 13 de 5 de 1942, mariñeiro. Fernández Pérez Juan, proceso por deserción, campo de concentración de Rota, mariñeiro de Palmeira. Fernández Prego Francisco, procesado por deserción, fuxido, prisión, tras un ano de entregarse en 1941, mariñeiro de Corrubedo. Fernando Ramos José, prisión de 12 anos por auxilio á rebelión, mariñeiro de Palmeira. Fernández Santiago Antonio, prisión dun ano por deserción, 25 anos, mariñeiro de Palmeira. Fernández Sendón Manuel, execución en Santiago, o 29 de xaneiro de 1937, por rebelión, 30 anos, piloto da Mariña Mercante, militante da UGT e do POUM. Fontela Camilo, detención por inculpación en causa militar e posta en liberdade sen cargos, canteiro de Frións, natural de Vilagarcía de Arousa. Franco Romai Manuel, proceso por deserción, condenado a traballos forzosos, fogoeiro de Corrubedo. Gago Pérez Joaquín, prisión de 6 anos por deserción, 29 anos, era mariñeiro de Palmeira. Gago Rial Enrique, procesión por deserción, 26 anos, mariñeiro de Palmeira. Gago Real Vicente, prisión de 12 anos por rebelión, 29 anos, mariñeiro da Lomba. García Manuel, el asturiano, proceso por rebelión militar. García Antonio Laverco, proceso por rebelión. García Cambeiro José, proceso por deserción, 25 anos, mariñeiro. García Gómez José, proceso por deserción, indultado. Combate no exército republicano e fuxe a Urs. Foi prisionero nun gulag. Era militar de Palmeira, mariño no Juan Sebastián Elcano. García Hermo Manuel, paseado en Lousame, o 30 de agosto de 1936, tiña 37 anos, era xastre na rúa Venecia, natural da Pobra. García Mariño Juan, procesado por deserción, era mariñeiro de Corrubedo. García Santa María José, navegaba nun barco ao servicio da República que recalou na URSS, foi prisionero nun gulag, tiña 26 anos, era mariñeiro de Palmeira. García Sobrido José, xulgado por rebelión e multado con 30.000 pesetas, foi sobrevivinte a Mauthausen, era mariñeiro de Corrubedo. Gómez Acedo, florentino, prisión de 12 anos por auxilio a rebelión, 47 anos, natural de Badaxoz. Gómez Cruxeiras, José Manuel, prisión de 12 anos por rebelión militar, conmutada por 6 anos en libertade condicional, mariñeiro de Deán. Gómez Fernández Manuel, proceso por deserción, batallón de traballadores, mariñeiro de Palmeira. Gómez Mariño Andrés, proceso por deserción. Gómez Mariño José Manuel, proceso por deserción. Subaco recalou na URSS e acabou preso nun gulag, tamén militar en Mariño. González Elezpe José, detido, inculpado en causa militar e posto en liberdade. González Fernández José, proceso por deserción, era mariñeiro de Fondevila. González Pérez Antonio, foi executado en Ferrol o 17 de 9 do 36, mariñeiro de Palmeira. González Pillado Juan, no campo de exterminio de Mauthausen, sobreviviu, mariñeiro de Palmeira. Prisión de 7 anos e 6 meses para Agud de Loja Eduardo. Estuvo en 2 campos de concentración. Lijó Louro José foi fusilado en Santiago o 29 de 1 de 1937. Era militante da UGT, membro do Comité pola Defensa da República. Lijó Pérez Juan foi executado en Ferrol o 17 de setembro de 1936. Tamén mariñeiro do vapor Alfonso Senra. Lustre Rivas Manuel foi paseado en Redondela o 10 de novembro de 1936, con 48 anos, xornalista, militante do Partido Galego. Martínez Domínguez Agustín, proceso de deserción, campo de concentración de Rota, con 25 anos. Martínez González Juan, procesado de San Sebastián, por adhesión a rebelión, absolto, caldereiro de Bretal. Martínez Antonio, era chofer, tiña 22 anos. Pillado Millán Manuel, proceso por auxilio a rebelión. Mojón Lampón Roque, era albanel, prisión de 10 anos. Morales Ropero Severiano, carabinero, natural de Cáceres, 15 anos de cárcere. Núñez Pérez María Moreu,
Detención por auxilio a rebelión por requise de armas e amenazas. Solveira García Eduardo, prisión perpetua por rebelión, 30 anos, de Palmeira. Ojo Fernández Ramón, detención, inculpado por causa militar. Posto en libertade sen cargos, 18 anos, zapateiro de carreira. Para Davila Santiago Arturo, proceso por deserción, campo de concentración de Reus e batallón de traballadores, 25 anos, mariñeiro de Palmeira e militante do UGT. Paz Franco Manuel, procesado por deserción, batallón de traballo de 1937 a 1939, era mecánico naval. Paz Millán Vicente, prisión de 6 anos por deserción, carpinteiro de Palmeira. Paz Vizcaya Manuel, prisión de 12 anos por rebelión militar, mariñeiro de Palmeira. Pego Casais Francisco, prisión de 12 anos, canteiro de Frións. Pego Casais José, detención inculpado en causa militar, foi exculpado, era labrego. Pérez Calviño Bernardino, proceso por deserción, campos de concentración e de traballo. Pérez González Andrés, Pérez González David, Pérez Lijó Eduardo El Peseta, Pérez Martínez José, Mariño, auxiliar de artillería de Palmeira. Pérez Vidal José, mariño de Palmeira, natural de Pobra. Pillado Rivas Concha, foi rapada con 25 anos. Pilleiro González Manuel, fogoneiro de carreira. Pozas Costa Cipriano, Cabo Pozas, era mariñeiro de Castiñeiras. Prego Ajeitos Agustín, tuvo un proceso por deserción. Prego Enríquez Miguel, mariñeiro de Corrubedo. Rego Martínez Joaquín, mariñeiro tamén. Regueiro González Valentín, mariñeiro. Reiriz Ajeitos Manuel, fogoneiro de carreira. Reiriz Villar Francisco, mariñeiro de Corrubedo. Rivas Pérez José, mariñeiro de Deán. Rodríguez Bilbao Eugenio, era médico natural de Coruña e militante do PSOE. Rodríguez Domínguez Máximo, era un mariñeiro de Palmeira. Romai Betanzos José, mariñeiro de Palmeira. San Pedro Suárez Serafín, mariñeiro de Corrubedo. San Pedro Virdal Francesco Belecho, detención, inculpado en causa militar e exculpado de Frións. Sánchez Pérez José, proceso por adhesión a rebelión e absolto, mariñeiro de San Martiño, Oleiros. Xeira González José, membro do Comité pola Defensa da República. Silvas Vilas Julio, membro do Comité pola Defensa da República. Suárez Vidal Marcelino, mariñeiro de Corrubedo. Teida Becerra Isidoro, mariñeira de Palmeira, natural de Pobra. Varela Bouza José, mariñeira. Vázquez Gómez, telleiro natural de Santiago. Xa acabou agora. Vázquez Rey, Ramón Requeira, mariñeiro. Vázquez Rial Vicente, mariñeiro de Palmeira. Vázquez Rial Francisco, mariñeiro de Palmeira. Vidal Bouzas, Ventura Cagarría, mariñeiro. Vidal Núñez Manuel Marujillo, prisión 12 anos por rebelión, tiña 51 anos, mariñeiro. Vilar Albino, campo de concentración da illa de San Simón, taxista nas Carolinas. Vilar Martínez Francisco, proceso de rebelión, fuxido, 36 anos, mariñeiro de carreira. Aquí non pasou nada. Gracias, señor Suárez Puerta. Señor Mariño, ten a palabra. Antes de nada, es de Bricio, señor concejal. Si su mejor aportación al debate es un chascarrillo, digamos, con mi apellido, creo que ha quedado bastante clara la solidez de su posición. Pero vamos a la moción, si le parece. Desde el Partido Avanza Independiente queremos dejar claro nuestro respeto por la memoria democrática y por todas las personas que sufrieron etapas beligerantes en nuestra historia. En eso no debe existir división. Pero, señores concejales, esta moción parte de una premisa, me van a permitir, y es que a día de hoy no consideramos acreditada, salvo que alguno de la asociación o algún vecino lo pueda acreditar, que se haya tratado de un acto vandálico intencionado. Por la información de la que disponemos, todo apunta a que la placa simplemente se desprendió y además la situación ya ha sido corregida con su restauración a día de hoy, o si quieren, de un presunto acto vandálico. Señores concejales, una democracia segura de sus valores no necesita convertir cualquier incidente en un elemento de confrontación política cuando los hechos no están claros. La libertad y el respeto institucional se defienden también desde la verdad y la proporcionalidad. Por eso, sin cuestionar el fondo de los valores que se invocan, en caso de tratarse de un acto vandálico, el Partido Avanza Independiente, por supuesto, que condena este tipo de actos. Entendemos también el dolor de los familiares de las víctimas al interpretar la desaparición de la placa como una ofensa a la memoria de sus familiares. De ahí la reinstalación de la placa a su correspondiente lugar, pero desde luego intentando averiguar si este incidente fue un hecho aislado o se trató de una acción realizada con el fin de provocar una ofensa y dolor innecesario a quienes nos merecen respeto. Cualquier guerra entre hermanos deja atrás numerosas víctimas y heridas difíciles de cicatrizar. Como sociedad democrática, tenemos el deber de avanzar con principios basados en el respeto, la igualdad y la libertad. Será ese camino el que nos hará progresar
como sociedad. Pero, señores concejales, ya que nos traen esta moción, les voy a decir, compartimos, por supuesto, la importancia de perseverar los espacios llamados de memoria y de transmitir a las nuevas generaciones los valores que afortunadamente hoy están sólidamente asentados en nuestra convivencia. Y, por cierto, mencionar, como lo he dicho anteriormente, la placa está colocada en su lugar habitual a día de hoy. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señora Barreiro, ten a palabra. Vaya noche de os micros, Bueno, boas noites a todos de novo. Pois lamentamos que non se tivera comentado ni consensuado cos grupos de goberno esta proposta, pero decir que dende o grupo do Partido Popular condenamos todos e cada un dos actos vandálicos contra o patrimonio que simbolice tanto a homenaxe ás persoas represaliadas pola ditadura como calquera acción que rompa a memoria democrática de Rivera, a súa historia e as súas persoas. Así como calquera outra forma de violencia personal por razóns políticas, ideolóxicas ou de crenza religiosa. E a mí moléstame que se fagan certas afirmacións que fixo aquí o señor Suárez Porta, porque, mire, todos os partidos teñen familiares represaliados, está documentado. De feito, algún dos nombres que dixo aí, pois ainda me toca a min na familia. Polo tanto, pídolle que teña respeto para todo o mundo cando se fala de represaliados. E non diga que o Partido Popular non condenou, porque o condenou en reiteradas ocasións no Parlamento, no Congreso, dos diputados. Eu estou falando a usted, sobrepasouse do seu tempo, o sea que lle pido respeto. Entón, durante os debates do Parlamento, que non sei se este coñecerá ou verá, pero eu, dende logo, sí, porque ademais estaba aí, votáronse sendas iniciativas, propostas de resolución no debate do Estado de Autonomía, precisamente condenando o franquismo. Polo tanto, antes de falar, documentese un pouquiño, non dañe tampouco a memoria das persoas que tamén pasaron polas súas. E como lle dicía, xa en xullo do 2016, a través dunha declaración institucional, tamén se condenou, cando se cumplían os 70 anos do golpe do 36, e condenouse o golpe de Estado perpetrado por Franco. Condenouse o réxime ditatorial e condenouse os crimes e as represións exercidas sobre as persoas vencidas. Así mesmo, como lle decía fai un momento, o Parlamento de Galicia reiteraba a importancia de proseguir coas accións dirixidas a recuperar a dignidade e a memoria das vítimas da represión durante o franquismo. Si, en novembro do ano 2002 tamén se condenou. No 17 tamén nun pleno a través da FEGAN para poder consensuar no marco da FEGAN, da Iglesia e do Estado un plan de eliminación da exaltación do franquismo. Polo tanto, hai unha serie de indicios, indicacións que hai que ler e hai que estar documentado para poder falar delas. Tamén me pide vostede o compromiso, o compromiso tamén está contrastado cas xornadas históricas e democráticas que levamos a cabo fai un mes aquí. Sí, veu xente a falar deste tema. De feito, o presidente pola recuperación da memoria histórica de Ribeira estaba ali presente nesas xornadas e se trataron todos estes temas. Eu a vostede non o vin en ningún momento. E, ademais de ter completado este monumento, que vostede, esa placa estaba nun monumento representativo feito por Soledad Penalta, pero foi impulsado por un goberno do Partido Popular. Isto iniciouse por un goberno do Partido Popular. De feito, creo que se pagou por un goberno do Partido Popular. E, ademais, unha subvención
relacionada ca memoria histórica é unha instalación dun monumento en Lousame no ano 22. Polo tanto, non diga que non se fixeron cousas, porque se fixeron. Así como a calle Fernández Bermúdez, sen olvidar o nome do Centro Cultural Lustre Rivas, posto por un alcalde do Partido Popular, ou unha placa no cementerio de Bousaca. Ademais que se retiraron diversos símbolos como o yugo e as frechas de fontes públicas do Concello de Ribeira. Polo tanto, prego o respeto para todo o mundo. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Ben, creo que o que estamos falando hoxe ten que ir máis alá de calquera liorta partidista. Debería sobordar calquera tipo de ideoloxía, porque estamos falando de algo básico. Porque se non defendemos os dereitos humanos, ningunha das persoas que estamos aquí deberíamos estar aquí sentados. Porque non teríamos nin legitimidade democrática para poder facelo. Iso é do que estamos falando. Da defensa básica de dereitos humanos. De poder ter a opción de facer o que hoxe facemos aquí. Debater, discrepar, criticar ou louvar o que faga un goberno. Pois ben, hoxe léronlle máis de 100 persoas que se viron represaliadas no noso concello, tan só no noso concello, por ese feito, por pensar diferente, por criticar decisións dunha ditadura, por pensar que se podía facer ou construir unha sociedade mellor dende outro punto de vista. E a min gustaríame que hoxe, cando menos, se pidan disculpas, porque non houbo unha etapa belixerante. Señor Mariño, en España durante 40 anos houbo unha ditadura con represión, con castigos, con cárcere e con asasinatos. Eu a iso non lle chamo un tempo belixerante. Iso chamolle ditadura, con todas as palabras, sen medo a pronuncialo. E teñen tamén a ousadía de dicir que estamos poñen en dúbida que fose un acto vandálico intencionado. É que unha placa de bronce non se rompe soa, non desaparece co vento, como dixo algunha concelleira do Partido Popular. Non. Unha placa de bronce róubana. Un punto de luz que ilumina a escultura de Soledad Penalta en lembranza desas 100 persoas de Ribeira non rompe soa. Rómpena. E hoxe o que temos aquí é que defender eses valores democráticos dos que lle falaba. Sí, falando con respeto que merecen esas persoas. E tamén sabendo estar á altura da circunstancia. E non é que queiramos traer este tema para traer polémica. O Gallá non tivéramos que traelo. Porque nós honramos cada mes de agosto a esas vítimas. Non traemos nada a pleno. Facémolo de motu propio. Por tanto, se o traemos a pleno, é porque o Concello de Ribeira, dende o día 16 e 17 do mes de maio, até hoxe, que é día 26, foi incapaz de condenar os actos. E foi incapaz de condenalos porque pesa moito máis o peso político de non cabrear os seus posibles electores e votantes antes que defender a dignidade das persoas grazas ás que estamos aquí, vivindo nunha democracia. Unha democracia que temos que seguir defendendo todos os días. Claro que sí. Porque os dereitos non son estables sempre. Os dereitos tamén se poden perder. E hai involución, como se está vendo no Estado español, como se está vendo en Estados Unidos, como se está vendo en Italia, como se está vendo en outros puntos de Europa, porque a dereita e a ultradereita tamén están provocando ese retroceso social. Claro que sí. Claro, ríase, señor Mariño, ríase.
ríase, porque é un tema como para poder rir e mofarse. Claro que sí. Iso é a súa tolerancia e o seu respeto. Vaya rematando, por favor, señor Pérez. Por tanto, condenen este acto, non porque sexa só un ben público de todos os veciños e veciñas de Ribeira protexido polas propias leis de memoria democrática, senón porque temos que defender a dignidade e a lembranza desas persoas que foron represaliadas, que tiveron medo e que foron asasinadas no Concello de Ribeira. Porque a memoria é o lugar que teñen para seguir sendo dignas veciñas de Ribeira. Grazas. Moitas gracias. Por favor. Bueno, eu, por favor, pídolle respeto, empezando a todos, pídolle respeto a todos. Creo que hoxe vir aquí a falar de temas partidistas, como dixo vostede, pois non procede, porque, mire, se eu estivese pensando en cabrear a alguén, como vostede dixo, esta moción non se houbera debatido hoxe. Esta moción se debate hoxe porque considero que o fago e que dou pois pé a que se faga por respeto a todas esas persoas que se ven pois representadas nunha escultura que, por certo, foi froito do consenso nesta casa. Creo que o Concello de Ribeira dou sempre sobradas mostras de respeto a todas as vítimas, de defensa pois desos dereitos e, ademais, pois de poñer en valor a memoria democrática. Esta escultura de Soledad Penalta, efectivamente, impulsouna, antes o falei co señor Hermida, impulsouna Manolo Ruiz, efectivamente, un goberno no que estaba Manolo Ruiz. Pero o dixo a señora Barreiro antes, aquí se fan moitísimas máis cousas coa Comisión pola Recuperación da Memoria Histórica, se fixo un monolito, se mal non recordo, en Boisaca, que se nomeou, temos a Lustre Rivas, etc. etc. Pero, quero dicir, creo que levamos dando anos pois sobradas mostras de que somos xente, dende logo, que sabe pois respetar, que sabe ser solidaria con todos aqueles que sufriron e coas súas familias que o están padecendo. Eu creo que non me doe ningún tipo de prenda en condenar calqueira acto vandálico que teña que ver, pois, neste caso, cunha escultura que recorda as persoas que foron represaliadas no franquismo. Eu faría con calqueira outra escultura ou ben público que fose pois víctima dun acto vandálico. E así o fago hoxe, creo que por eso era o momento de debatir esta moción, porque hai aquí xente da comisión, porque se meteu unha moción por urxencia que senón non se houbera debatido hasta o mes que ven, ou, porque ao ritmo que vamos, as cousas van como van, e creo que é un tema que hai que deixar claro porque o Concello de Ribeira pois non ten ningún tipo de dúbida en este sentido. Por lo tanto, por respeto a todas esas persoas que foron represaliadas, as súas familias, moitas delas, hoxe estuveron aquí, como dixo a señora Barreiro, foron aí nomeadas moitas tamén, pois que lle afectarán a parte da corporación e a moitísimos veciños que nos estén escoitando. Pois eu creo que todo eso, por manter ese consenso que tuvo este Concello e esa defensa na memoria democrática, había que debatir esta moción. Creo que ir máis alá de temas do Parlamento, do Congreso e non sei que, pois hoxe non toca. Hoxe o que toca é defender e poñer pois aquí respeto cara a persoas que foron do noso pobo e de xeito injusto pois foron represaliadas. E punto. E creo que o facemos todos de maneira unánime e con un consenso, e a partir de aí pois a placa efectivamente repúxose, xa foi dada a orden de que se repuxera a semana pasada, co tema de Santa Rita, ademais, pois non se puxo. Efectivamente, eu creo que ademais de pegala como se pegou, hai que dar un punto de soldadura ou algo para, bueno, pois para non facilitar as cousas, e efectivamente pois trataremos de que isto non se volva a repetir, e dende logo que se alguén veu algo que nos poida dar luz, pois que tamén se agradecerá. Agradecer tamén a ese veciño da zona do Malecón que recolleu a placa e que entregou na policía local, un acto tamén pois de solidaridade que ten moito que decir pois da xente de Ribeira, que eu creo que a xente de Ribeira por norma xeral somos xente pois sensata
que vai cos tempos e que, dende logo, pois vivimos nun mundo no que ahora mismo as persoas nos respetamos, nos apreciamos e coas nosas diferencias pois sabemos cales son as decisións que hai que tomar. Pola miña parte nada máis, creo que está todo dito, que está condenado o que hai que condenar e que a partir de aquí pois que traballemos pois por unha paz social entre todos que creo que vivimos en tempos nos que é moi necesaria. Ademais, como decíamos, trasladarlla tamén ás novas xeneracións que veñen por aí e que moitas veces pois tiñan que entrar un pouquiño máis en cintura e respetar non só neste caso como é as vítimas e o que representa esa escultura, sino en xeral pois todos os bens que son propiedade e patrimonio de todos os ribeirenses. Así que, se lles parece, vamos a pasar á votación da proposición. Votos a favor da proposición. Unanimidade dos presentes, moitas gracias. E sendo xa pois máis alá das 12 da noite, se lles parece, vamos a levantar a sesión.